Ben, boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación do día martes 27 de setembro de 2022. Señor secretario, ten a palabra. Boa noite a todos e a todas. No primeiro punto da orde do día temos a aprobación se procede do borrador de acta da sesión anterior. Punto seguinte. O punto seguinte é dar conta dos decretos de alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. O punto seguinte, o punto terceiro, transferencia de crédito número 35/2022 entre aplicación de gastos de distinta área de gasto. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, debido ao desenvolvemento da execución orzamentaria para este exercicio 2022, é necesario dotar de crédito varias partidas económicas que a día de hoxe non teñen disponibilidade de crédito. A motivación principal desta non disponibilidade é, por unha banda, o gasto extraordinario que se tivo que levar a cabo polo restablecemento do equilibrio económico da piscina e, por outra banda, os gastos correspondentes aos estudos técnicos necesarios que se tiveron que levar a cabo para realizar a presentación do proxecto de mellora do mercado municipal dentro das axudas europeas Next Generation e a dirección de obra e do dito proxecto. Polo tanto, esta modificación que se propón ascende uns 140.000 euros e, polo tanto, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar o expediente de modificación de créditos número 35/2022 na modalidade de transferencia de créditos entre aplicacións da distinta área de gasto, tal e como figura na proposta, e expor este expediente público mediante un anuncio inserido no boletín oficial da provincia no prazo de 15 días, durante os interesados e as interesadas poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi boa noite a todos e a todas. En primeiro lugar, quixera manifestar a miña alegría por encontrarnos de novo aquí, dando normalidade a unha situación que xa levaba moito tempo sendo anormal. Mais imos o que imos. Ben, traenos hoxe a pleno unha nova transferencia de crédito. O problema que llevemos a este trámite fundamentalmente é que se está detraendo orzamento para dun capítulo de investimento, que é un capítulo 6, para transferilo ao gasto corrente, ao capítulo 2. É dicir que, máis unha vez, estamos renunciando a facer investimento real no noso concello. Se temos en conta que este capítulo de investimento xa non era moito nos proxectos de orzamento que se nos presentaron, estamos disconformes, obviamente. A isto súmase que se transfiren a traballos para realizar por empresas privadas, un servizo máis que se privatiza no noso concello. E para máis inri, sumando a todo anterior, estamos a restar de dous apartados que, na nosa humilde opinión, xa non contaban con moito orzamento e, encima, detraéselles máis. É dicir, ao apartado de participación cidadá, quítanselle case 90.000 euros do que tiña reservado nos orzamentos municipais, como se fose un apartado que non importase, ao fin e ao cabo, que ten que ver a participación cidadá coa vida municipal e democrática. E o outro capítulo que se lle restan é o capítulo de parques e xardíns. Vale, dirame vostede que xa se reparou aquel parque e xardín para que estaba destinado este investimento, pero o resto dos parques e xardíns de Betanzos tamén existen. Semella que locen esplendorosos cando non é así. Só fai falta darse unha volta polos parques e xardíns da zona rural, ou por poñerlle un simple dato. Onte mesmo, un policía local acordoaba un columpio dun parque da zona urbana polo seu desgaste que o levou a romper. Sumado todo o anterior, en segundo lugar, a cuestión da previsión. Primeiro gastamos, unha vez máis, e despois buscamos aquelas partidas onde podemos quitar para pagar aquilo que xa temos comprometidos, cando o lóxico sería que actuáramos á inversa. E de aí esa formulación dunha nota de desconformidade por parte do Servizo de Intervención. Por todo isto que acabo de expoñer, polo modo de financiar e de actuar, e porque non estamos de acordo en absoluto con aquelas partidas que se ven aminoradas para realizar esta transferencia, o noso voto vai ser contrario. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, e moi boa noite a todos e a todas. Pois seguindo un pouco o fío do que manifestou a voceira do Bloque Nacionalista Galego,
Nos pensamos, lóxicamente, que o orzamento debe ser un instrumento flexible e áxil. Tamén, e dito isto, é certo que é imposible que todas as partidas presupuestarias orzamentadas nun orzamento, valga a redundancia, é imposible que nun ano non haxa ningunha urxencia ou ningunha necesidade que ocasione pois, o que estamos a tratar, neste caso, pois, unha transferencia de crédito. Pois, como pode ser dous exemplos dos tres que nos traen hoxe a esta cuestión, que é o reequilibrio económico da piscina municipal e o gasto correspondente a ese estudo técnico que se fai para, ir a esos fondos europeos para amañar e rehabilitar o mercado municipal. Pero claro, que non haxa previsión na Feira Franca Medieval, que levamos 23 anos celebrándoa nos primeiros días do mes de xullo, pois evidentemente é algo que non ten ningún tipo de que non sei como decilo, non ten ningún tipo de explicación lóxica e normal. Estamos falando dun gasto que se executa a principios do mes de xullo e estamos rematando o mes de setembro, polo tanto van os meses que van alá. Despois, outra das cuestións, unha modificación orzamentaria, saben vostedes perfectamente que hai que facela previa á execución do gasto, polo tanto, asistimos unha vez máis a unha vulneración absoluta da legislación e da normativa, neste caso, no ámbito económico. Entón, evidentemente, non é a primeira vez que isto ocorre, e, como decía, e vaya por diante que entendemos que o orzamento é unha folla de ruta e ten que ser un instrumento que se adapte ás necesidades reais e ás urxencias que podan xurdir en calquera administración pública, e somos conscientes que as hai, pero, dito isto, non ten xustificación ninguna que non se faga cunha previsión, que non se faga unha modificación orzamentaria previa ao compromiso do gasto, xa non digo a execución, e, como digo, podemos entender o reequilibrio económico da piscina, que é algo que xurde. Podemos entender que teñamos a necesidade de encargar un estudio técnico para acudir a unhos fondos europeos que este grupo municipal, ademais, o manifestou, xa temos discutido por isto. En varias ocasións manifestamos que nos entendíamos que era importante que o Concello de Betanzos presentase proxectos ás dúas liñas de axuda, polo tanto, é algo que non imos a cuestionar. Evidentemente, non sabíamos que iba a haber unhos fondos europeos extraordinarios aos que os concellos se poderían presentar. Pero, claro, o que non pode ser, perdonen que volva a incidir e a insistir nese tema, é que a Feira Franca Medieval, que non é de antonte, nin do ano pasado, nin de fai 10, 15, 23 anos celebrándose nas mesmas datas. Polo tanto, hai que ter unha previsión e hai que facer as cousas conforme dita a normativa, que non a inventa o Partido Popular de Betanzos, evidentemente. Polo tanto, na mesma liña que a compañeira voceira do Bloque Nacionalista Galego, o noso voto non pode ser máis que en contra, nada máis que engadir, e moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Ben, por aclarar vou empezar aclarando esta última intervención. Efectivamente, que a Feira Medieval son 23 edicións e efectivamente que estaba orzamentada no documento inicial do ano 2022. De feito, a reposición que se fai na partida 413 é na mesma bolsa de vinculación esos gastos extraordinarios que houve que imputar polo proxecto, pola licitación do proxecto, máis a dirección de obra, máis a coordinación de seguridade e saúde da obra da modificación e transformación do mercado, que se licitouse por 90.000 euros, máis os 18.000 euros que costou a memoria valorada para poder concorrer aos fondos europeos.
Polo tanto, os fondos para a feira medieval estaban orzamentados nesa partida e parte deles foron os que se utilizaron para esta cuestión e agora reponse esa bolsa de vinculación para facer fronte aos gastos que entre eles os gastos da feira medieval. Foi algo que surxiu, nós non tiñamos, cando se elaborou o orzamento, sabíamos que ia haber fondos europeos, pero non sabíamos que iba a haber dúas liñas de convocatoria para a rehabilitación de edificios municipais, e no momento que esta convocatoria saiu, pois presentamos dos proxectos, un foi o do mercado e outro foi a modernización do edificio do arquivo. Este proxecto ten o desenvolvemento do mesmo desta línea pola que se incluiu o mercado temporalmente é anterior ao desenvolvemento do edificio arquivo, polo tanto este é o que vai máis avanzado. Polo tanto, falta de previsión sobre a feira medieval ninguna, simplemente que si é certo que non estaba previsto eran estes fondos para os estudios técnicos necesarios para poder concorrer aos fondos Next Generation e foi a causa pola que esa partida agora ten que ser suplementada. Sobre a intervención da voceira do Bloque Nacionalista Galego, como ben se cita na memoria, non estamos renunciando a ningún investimento. Estamos pospoñendo a execución das obras de mellora do campo do Carregal e o parque infantil, que era o que iba recollido nos orzamentos, o parque infantil do CEI Vales Villamarín, o tiñamos orzamentado no documento dos orzamentos, pero realizouse con cargo remanente líquido de tesorería para gastos xerais, polo tanto esa economía quedaba liberada, posto que era para o parque, o que figuraba, o parque infantil do Vades Villamarín, o que figuraba tamén no orzamento. Falaba vostede dun incidente nun parque infantil no que a policía local clausuraba un columpio, si foi en Pintor Seijo Rubio, no parque adyacente ao antigo ambulatorio, e non foi por falta de mantemento. Di vostede que os parques infantiles que nos pasemos por o rural xa estamos de forma continuada. A semana pasada leváronse tarefas de mantemento no de Piadela, no de Infesta na zona de Casas Novas, posteriormente no de Infesta debaixo da pasarela Peonil, e esta semana, se o tempo o permite, continuarase polo da Graña e están encargados tamén os traballos no parque do Pasatempo para reparar o xogo grande, posto que non puido facerse a toda agora por problemas co suministro das pezas. Polo tanto, nos preocupa e nos ocupa o mantemento dos parques infantís. Di que non nos importa a participación cidadá, pois miren, esta obra que agora se anula a consignación orzamentaria que dicía con anterioridade, sale dun proceso de orzamentos participativos, é unha proposta que quedou de primeira, o proxecto do campo de fútbol. As normas que se confeccionaron para ese procedimento de orzamentos participativos destinaba 100.000 euros para o total, e esa proposta con máis votación viña valorada polos seus promotores por 100.000 euros de custo. E a segunda obra, que era a mellora do Camiño da Veiga, pois tamén, aínda que non estaba nas bases recollidas, incluímos nun post provincial que saerá a licitación a obra deste camiño xunto co Camiño de Caraña do Medio en próximas datas. Dicía, ese proxecto do campo de fútbol, cando se encargou o proxecto en base á proposta gañadora, o importe dese proxecto superaba, desa memoria valorada, superaba nos 25.000 euros os 100.000 iniciais. Polo tanto, encargamos un novo proxecto en base a esos 100.000 euros, nos que, evidentemente, se suprimen varios aspectos dos propostos polo Clube Betanzos Club de Fútbol, que era o promotor dese documento. Entón, nese novo proxecto dos 100.000 euros se contemplaban esas melloras que pedían, como eran as melloras nas
escalera de acceso á grada, unha mampara na grada, a marquesina na entrada e melloras no peche perimetral e a instalación de 2 banquillos. Non recollía unha das demandas que o club entendía tamén importante, que é a mellora das soleras perimetrais. Entón, consensuado co equipo de fútbol que prefiren esperar, posto que tamén esperar para poder levar a cabo todo o proxecto sin renunciar a esa mellora nas soleras perimetrais, posto que as obras teñen que realizarse nun momento no que non haxa actividade, posto que xa sofriron tamén a instalación da erva sintética no campo, tiveron que buscar diferentes alternativas, e se acordou con eles presentar este proxecto a un pos adicional da Deputación Provincial da Coruña, polo tanto non se renuncia. Eu creo que con todo isto queda xa máis que acreditado que non renunciamos a ningún investimento, posto que un se está levando a cabo e o outro se vai a levar a cabo, pero nun maior importe do que se desprendía desos orzamentos participativos. E fala vostede, xa para rematar, falaba vostede de falta de previsión, pois o gallá nós fósemos coñecedores de que tiñamos que facer frente a ese reequilibrio da piscina, ou que tamén fósemos coñecedores de que se ia convocar mediante as axudas Next Generation unha liña de subvencións para rehabilitar edificios de titularidade municipal. Como non éramos coñecedores nin víamos o futuro, pois agora temos que modificar o orzamento e a proposta que se fixo. Esa é a motivación e creo que está máis que aclarado o porqué. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas. Ben, a respecto da cuestión dos parques infantís, igual diferimos no significado da propia palabra manter. Manter non é pintar. Manter e levar a cabo os labores oportunos para adecuar eses parques ás necesidades das súas persoas usuarias. Con eses 50.000 euros podíamos facer parques máis accesíveis. Con eses 50.000 euros podíamos eliminar barreiras arquitectónicas, podíamos facer ou mesmo mercar e instalar xogos para aqueles nenos que teñen mobilidade reducida ou que teñen discapacidades físicas ou intelectuais e que moitas veces se sienten illados nos parques infantís. Eses eran unha boa inversión para eses 50.000 euros. Lamento diferir con vostede do que significa manter e mellorar os parques e os xardíns betanceiros. A respecto da participación cidadá, perdíme como monólogo do campo de fútbol. Obviamente, con 90.000 euros podíamos facer moitas cousas máis para crear un concello máis democrático e máis aberto á cidadanía que non se limitase a facer unha votación anual. Trátase dunha diferenza seguramente de concepto de como nos entendemos o funcionamento dunha institución como a institución municipal. En calquera caso, remítome á nosa primeira intervención e reitero o noso voto contrario. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Simplemente por aclarar un par de cuestións. Vostede sabe como eu que antes de executar un gasto ten que iniciar o expediente correspondente que motive ese gasto, e tamén antes de executar un gasto hai que comprobar se hai cartos nesa partida orzamentaria. Evidentemente, como dixe na primeira intervención, hai cuestións que xurden sen ter un coñecemento previo, e, polo tanto, neso, pois, evidentemente, non podemos decir nada. Ahora ben, insisto na cuestión da feira medieval, e ademais de insistir na cuestión da feira medieval, insisto noutra cousa. Estos son, se non recordo mal, o prazo para solicitar as axudas a esos fondos europeos rematou o 9 de xuño. Estamos rematando setembro. Polo tanto, ademais de cuestionar que esta modificación orzamentaria veña agora, tamén cuestionamos que veña agora porque hai provedores que, lóxicamente, estarán sen cobrar. Polo tanto, volvo a insistir no noso voto en contra, pero, bueno, eran dúas cousas que quería aclarar porque, evidentemente, creo que son importantes. Xa sabemos que non coñecíamos os fondos europeos, pero o prazo rematou o 9 de xuño, polo tanto, esa empresa presentou
pois o seu correspondente traballo supoño que antes ou como moi tarde o 9 de xuño. A feira medieval foi a principios de xullo e estamos rematando setembro. Entón, isto chega pois un pouco tarde, mal e arrastro, como moitas outras cousas de ámbito económico neste concello. E eu non quixera deixar a oportunidade de deixalo encima da mesa unha vez máis, que non é, penso que non é unha crítica nova, entón non me pode decir que non hai falla de previsión. Dame igual que diga que non somos bruxas e que non vemos o futuro. Eu creo que fun bastante clara na miña intervención e puxen por diante que entendemos que hai circunstancias que non se coñecen, pero hai outras que sí. Entón, deixen de enredar e de intentar engañar, porque isto non é máis que un engaño, o sea, non me fale de que non hai falla de previsión, porque non o podemos tolerar. É así, entón, eu penso que coa verdade chegase a todos os sitios. E non teño nada máis que decir, moitas grazas. Moitas grazas. Eu tamén vou ser moi clara. Esa axuda dos fondos europeos da que fala si remataba o prazo 9 de xuño e nos presentamos o que había que presentar antes do 9 de xuño. E a empresa fixo o traballo que tiña que facer e presentouse en tempo. Eso que quede claro e meridiano. A partir de aí, hai que desenvolver todo ese traballo, hai que facer o proxecto, hai que licitalo, etcétera, etcétera. Porque en Betanzos non renunciamos en ningún caso a ese proxecto. Todavía descoñecemos se nos van a dar esa axuda ou non. Pero en calquera dos casos, a idea deste grupo de goberno é que esa obra de mellora, de recuperación e de transformación do mercado municipal debe desenvolverse, se é posible, con axudas europeas, evidentemente, sin renunciar a elas, en ningún caso. Pero presentouse en plazo o que había que presentar e a partir de aí hai que desenvolver outros traballos e facer o proxecto, etcétera, etcétera. E de aí estes gastos dos que se fala ahora. A Feira Franca Medieval estaba nos orzamentos, nunha partida orzamentaria que vostede coñece xunto con outras moitas cousas. Non son partidas estanco. Dese montante, de acordo co persoal municipal, sacouse para pagar outras cousas e agora hai que repoñer temas imprevistos, como xa se falou neste caso, o tema que ten que ver co mercado municipal ou o tema da piscina, que descoñecíamos o que ia ocurrir e a cantidade que ia ter que poñer o Concello. Todavía estamos á espera desa terceira solicitude que se fixo por parte da empresa que xestionaba a piscina. Descoñecemos se vamos ter que poñer outra parte ou non, e en caso de que así sexa, a cantidade non a coñecemos, non a podemos ter prevista. Eso por unha banda. E por outra banda, decía a voceira nacionalista que con eses 50.000 euros que estaban no orzamento para un parque infantil podían facerse outras moitísimas cousas, evidentemente, coas que estaríamos de acordo, pero eses 50.000 euros estaban comprometidos para o parque infantil do Vales Villamarín. E o compromiso deste grupo de goberno para ese parque é inamovible. Inamovible estáse levando a cabo neste momento o amaño dese parque, que tiña moita falta e era unha demanda da comunidade educativa dende hai tempo, e evidentemente habería moitísimas outras cousas que facer nos parques infantis, evidentemente, pero en ningún caso íamos a renunciar a ese en concreto. E explicado eso, señor secretario, que se proceda á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor?
Perdón, non me enterei. Non, me dijo Adrián, o secretario, que votar eu voté en contra, pero pasa no mesmo a mí. Perdón. Pois queda aprobado cos votos favorables do Grupo Socialista e o voto en contra do Partido Popular, do Bloque Nacionalista Galego e dunha concelleira socialista. Punto seguinte. O punto seguinte, o punto cuarto, aprobación da modificación orzamentaria número 28/2022, suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesorería para gastos xerais. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, neste caso, a modificación orzamentaria que se propón ven motivada por tres motivos. O primeiro, a cuantía que provén de 2 convenios urbanísticos e que temos que destinar ao patrimonio municipal do solo ata que se concrete a execución dos ditos fondos. Polo tanto, pasar ese remanente líquido de tesourería que se había declarado non disponible para o patrimonio do solo municipal para executar posteriormente de acordo á normativa vixente que regulou eses dous polo que se regularon esos 2 convenios urbanísticos. O segundo motivo é dotar o 20% correspondente ao importe do proxecto Recuperación de Espacios Públicos para a Veciñanza, proxecto consistente na mellora de mobiliario na Praza Enrique Riego, a construción dunha área recreativa na zona da Condesa e a construción de hortas urbanas na parcela municipal de Bellavista. Este proxecto encádrase dentro dun convenio nominativo coa Diputación Provincial da Coruña e tiñamos que esperar para poder tramitalo polos permisos sectoriais e o último concretamente o de AESA, posto que a parcela da Condesa está afectada polo corredor do aeroporto da Coruña, chegou recentemente, polo tanto é agora o momento de continuar con este proxecto e así poder asinar o convenio coa Deputación Provincial da Coruña. E por último, tamén se dotan as partidas necesarias para facer fronte ao pagamento ao Consorcio Galego de Benestar das débedas da segunda metade do curso 2019-2020, o curso 2020-21 e a primeira liquidación do 2022 pola Escola Galiña Azul de Betanzos, logo de que non prosperara o contencioso administrativo formulado dende o Concello. En resumo, este expediente ten un importe de 412.600 euros, 240.200 correspóndense ao crédito finalista do patrimonio do solo municipal, 43.989 co 20% a chegar para a obra de recuperación dos espacios públicos e os 128.400 restantes coas achegas ao Consorcio Galego de Benestar. Polo tanto, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación orzamentaria número 28/2022 na modalidade de suplemento de crédito financiado con remanente de tesorería para gastos xerais nos conceptos e cuantías que figuran no expediente. E, segundo, expoñer este expediente público mediante un anuncio inserido no Boletín Oficial da Provincia durante 15 días, durante os cales os interesados e as interesadas poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentaron reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Nada máis que engadir nesta primeira. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Ben, como mencionaba o voceiro do equipo do Goberno, trátase unha modificación de crédito que se financia a través de 2 partidas do remanente líquido de tesouraría, unha cuestión que en principio semella non problemática ou sinxela, mas non obstante deixa ver unha cuestión que se nos preocupa e que nos preocupa sobremaneira, ademais, é que o importe para o remanente de tesourería fica reducido a uns escasos 5.500 euros. Francamente, unha cantidade pequena. Este dato, ou esta cifra, se temos en conta o proceder desta institución en anos pasados, pois preocúpanos, porque estamos vendo que quedamos en risco de quedar en números negativos antes de que remate o ano de continuar desta maneira. Ademais, boa parte desta cantidade destínase, ou case a maior parte da cantidade destínase a saldar unha débeda, que é a débeda co Consorcio da Igualdade do Benestar, unha débeda que debía estar prevista e a ter fondos reservados. Sen máis, deixando clara a nosa preocupación polo exiguo remanente con que queda esta institución, o noso voto vai ser contrario. Perdón, abstención. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, pois, sin ánimo de entrar no tocante aos convenios urbanísticos nin a chega municipal para esa recuperación
de espazos públicos para a veciñanza, que nos parece oportuna e ademais necesaria, sí que me gustaría determe no que se refire a esa achega ao consorcio de servizos de benestar que pola Galiña Azul, pola escola infantil que hai no noso concello e pola que xa tamén debatimos en diferentes ocasións, sobre todo no que respecta a ese contencioso administrativo que interpuxo o Concello de Betanzos, co cal nos xa manifestamos no seu momento a nosa contra, porque xa previamente se sabía que era un recurso que se iba a perder, porque xa había sentencias noutros concellos de Galicia que así o decían e, polo tanto, parecíanos algo totalmente injustificado ese recurso contencioso administrativo, porque o único que xera é retraso e, lóxicamente, o consecuente pago de intereses precisamente por ese retraso e, no seu momento, tamén estivo pendendo dun fío esa gratuidade das escolas infantís que puxo en marcha a Xunta de Galicia para todas as escolas infantís, tanto de iniciativa social como, lóxicamente, as que de alguna maneira controla a Xunta de Galicia directamente, e tamén para as escolas municipais infantís. Algo que xa manifestamos no seu momento, precisamente polo que acabo de decir, porque era algo que xa era coñecido e Vox Populi, que noutros concellos de Galicia que fixeron o mesmo. Eu non teño por que cuestionar un contencioso administrativo, evidentemente, se non hai unha xurisprudencia que nos manifeste de alguna maneira esa contrariedade, pero neste caso, como digo, xa existía e, polo tanto, é certo que a sentencia chegou cando chegou e a obriga do pago non se podía prever nos orzamentos, pero é evidente que, como dixen, que non estivemos de acordo xa dende un inicio e, polo tanto, nos salvando os convenios urbanísticos e esa recuperación de espazos para a veciñanza, que estamos totalmente de acordo, o noso voto vai a ser o da abstención e nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Ben, sobre varias cuestións que formulou a voceira do Bloque Nacionalista Galego. É verdad que os remanentes quedan reducidos, pero vostedes, a igual que o Grupo Socialista, presentaron diversas mocións para que o Estado liberase o uso dos remanentes líquidos de tesorería para gastos xerais ou o superávit orzamentario para poder levar a cabo investimentos de cara á veciñanza. E iso foi o que se fixo. Estivemos uns anos encorsetados, as administracións locais, a pesar de ter remanente positivo, superávit positivo e débeda bancaria cero, como é o noso caso, e no momento que pudemos dispoñer dos remanentes, os usamos principalmente para investimentos, para obras novas ou para achegas a outros investimentos, convento de donas, reparación de semáforos, baños encastrados na Alameda, que xa está axudicada e se vai a levar a cabo nestes días, a nova pantalla na Plaza dos Ismás García Naveira, o pavimento do parque infantil do colexio, aglomerados de camiños de titularidade municipal, como poden ser os de Sanxiao, o de Tabaques e de Illobre. Polo tanto, son remanentes que afloraron no Concello froito do esforzo dos betanceiros e das betanceiras, dos seus
impostos, das súas achegas e, polo tanto, os estamos reinvertindo para o seu use e disfrute. As cousas costan cartos neste pleno de forma constante e, como debe de ser, todos os grupos facemos achegas para que se leven a cabo mantementos, para que se leven a cabo novos investimentos e hai que buscar fonte de financiamento. Uns van con cargo aos orzamentos, outros van con cargo a subvencións ou plans provinciais e outros van con cargo ou foron con cargo aos remanentes. E cando se producen estas licitacións, no caso de haber baixas, pois aflorarán outra vez os remanentes e esperemos que para o ano esta magnitude pois tamén siga sendo positiva e poidamos seguir, no caso de que esa suspensión das reglas fiscais se volva a prorrogar, pois poder utilizalas. Decía vostede que a débeda prevista polo contencioso administrativo, o sea, que xa estaba previsto e que debía de haber fondos reservados, a sentencia foi deste ano. E entrando co orzamento xa elaborado, entrando a analizar esa cuestión sobre as achegas da Galiña Azul, cando se presenta o contencioso administrativo, este Concello foi dos pioneiros en presentalo. Non fomos a remolque, non había ningún... Isto non se presentou neste mandato, xa foi nun mandato anterior, e non fomos a remolque de ningún concello, nin éramos coñecedores de outras sentencias porque aínda non habían chegado. Si é certo que chegou primeiro unha sentencia, creo que foi a da Coruña, despois a de Vigo, despois a de Oleiros e despois a nosa, pero co contencioso máis que presentado. No momento que se presentou o contencioso non había ningunha sentencia. E presentamos o contencioso porque pensábamos que en aquel momento que era de xustiza presentalo e ademais seguindo os criterios dos asesores xurídicos municipais aos que se lle consultou. E o presentamos porque facendo historia, cando se construye a Galiña Azul, o Concello firma un convenio co Consorcio Galego de Benestar, convenio que pasa por este pleno, apróbase a asignatura do mesmo, polo cal o Concello lle cede ao Consorcio a parcela e lle dá os servicios de luz, auga, alcantarillado. A Galiña Azul construíse e o Concello non asina ningún convenio pola xestión do mesmo. E máis, tiñamos unha gardería de competencia, unha gardería municipal, a pesar de non ser a nosa competencia, pero que se había creado e se había posto en funcionamento antes da lei de racionalización do sector público, polo tanto, podíamos crear ese servicio e ante a disyuntiva de defender aos veciños e as veciñas de Betanzos, entendendo que non tiñamos por que pagar algo que non era da nosa competencia, presentamos ese contencioso administrativo. O contencioso non nos deu a razón e agora temos que facer fronte a ese pagamento. Pero se nos volvéramos a situar naquel momento, eu sería da idea, no caso de que volvéramos a ter esas opinións favorables dos xuristas municipais, de volver a presentalo, posto que entre defender aos nosos veciños e veciñas e outro tipo de intereses, pois volveríamos a poñernos de parte da nosa veciñanza. Nada máis que engadir. Moitas grazas, vocera nacionalista. Moi brevemente. Simplemente ante a cuestión de que é positivo, se presentaron mocións para destinar os remanentes líquidos da tesouraría para investimento, por suposto que sí, e como vostede di, volveríamos facelo. Mas se nos cinquimos aos datos que se nos presentan nestes informes, non é así exactamente. Dos 412.000 euros deste proxecto ou deste expediente, se deixamos a un lado os 240.000 euros dos convenios urbanísticos, que creo que os debemos deixar ao lado, que estaremos de acordo, hai 43.900 euros para
investimento e 128.000 euros para saldar unha débeda. Por tanto, o investimento é unha cuarta parte deste expediente. Sexamos sinceros e digamos as cifras como son. Non destinamos a un remanente líquido de tesorería para investimento, destinamos en grande medida para pagar unha débeda que temos contraída por unha sentenza xudicial. Nada máis que dicir, moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi brevemente, nos encontrarán sempre defendendo os intereses dos veciños, eso non o dubide, pero penso que os intereses dos veciños deben defenderse sempre, tamén en materia económica. Lóxicamente, para defender os intereses dos veciños en materia económica, pois hai que planificar un bo orzamento que atenda todas as necesidades, que tamén atenda as urxencias que podan surdir. Lóxicamente que non nos metamos en pantanos que igual non é necesario meterse, porque vostede fálame de que foi na anterior legislatura, evidentemente, pero o Concello de Betanzos non foi pionero nese recurso contencioso administrativo que, como ben explicou, primeiro foi a Coruña, Vigo, máis Oleiros e despois foi o Concello de Betanzos. E hai algunha sentencia anterior a que se presentase o recurso por parte do Concello de Betanzos. Polo tanto, a ver, demagoxia xusta. Aquí todos estamos para defender os intereses dos veciños, eso vaya por diante, pero hai que defendelos sempre, non cando interesa, porque quedan moi ben as palabras, son moi bonitas e quedan estupendas e quen as escoite dirá, ai, que maravilla, pero, claro, das palabras hai que pasar aos feitos, como se defenden os veciños. Non teño nada máis que decir, moitas gracias. Pois efectivamente, hai que defender os intereses dos veciños e veciñas de Betanzos sempre. E con esa idea xa non foi no mandato anterior tampouco, foi hai 2 mandatos, cando este Concello presentou ese recurso porque o equipo de goberno daquel momento, sendo alcalde Ramón García, e os técnicos e técnicas municipais entendían que era obriga deste Concello defender os intereses dos veciños e veciñas de Betanzos e non estar de acordo co que se plantexaba dende o Consorcio Galego de Benestar. E esa foi a única motivación para presentar ese recurso, porque cando se construiu a Galiña Azul neste Concello, igual que se fixo noutros concellos, neste diuse a peculiaridade que explicou o voceiro do grupo de goberno de que foi o Concello que cedeu os terrenos e de que foi o Concello o que puxo os servizos nesa infraestructura, algo que non ocurriu noutros concellos. Entón, dende este Concello, tanto o equipo de goberno daquel momento, que, como digo, xa hai máis mandatos, non foi no pasado tampouco, como os técnicos e técnicas municipais entendían que o consorcio debería ter eso en conta. E non se tuvo en conta. E por eso o alcalde daquel momento nunca chegou a asinar un convenio entre o Concello de Betanzos e o Consorcio Galego de Benestar, convenio que vostede repetiu moitas veces que estaba asinado entre a FEGAM e o Consorcio, é certo, pero ademais de asinalo a FEGAM, cada concello asinou o seu propio convenio específico. Ese convenio entre o Concello de Betanzos e o Consorcio Galego nunca se chegou a asinar. E basándose en que esa asinatura nunca tivo lugar e que os servizos xurídicos e técnicos municipais e o equipo de goberno entendían que non se podía asinar nesas tal e como se plantexaba, foi polo que se presentou o recurso e se decidiu esperar a ver que ditaminaba a xustiza e a xustiza ditaminou agora, moitos anos despois. Bueno, pois evidentemente acatamos a resolución da xustiza e agora hai que pagar, pero a motivación única para presentar ese recurso foi a de defender os intereses dos veciños e veciñas de Betanzos. E, por tanto, sempre, naquel momento tamén, e dende aquel momento ata agora, sempre, evidentemente.
simplemente aclarar que, decía a voceira nacionalista nesta última intervención, fala desta aprobación de modificación da que estamos a falar agora, que o investimento é o mínimo do que se trae aquí a aprobación. Evidentemente, neste caso concreto, sí, pero se botamos unha ollada a por que chegamos a estes extremos de non me será perdón, porque está tan baixo o que queda no remanente, perdón, a inmensa maioría foi para investimentos. Entón é un pouco demagóxico facer a comparativa co que hoxe traemos de todo o remanente e as cousas non son así. Calcule a porcentaxe e comentámola se quere noutro momento. Entón, aclarado eso, señor secretario, que se someta este punto a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pois este punto tamén queda aprobado co voto favorable do Grupo Socialista e a abstención do Partido Popular, do Bloque Nacionalista Galego e dunha concelleira socialista. Punto seguinte. O punto seguinte, o punto quinto, de recoñecemento extrajudicial de crédito 2/2022. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, este expediente ben motivado porque varios proveedores do Concello presentaron 13 facturas correspondentes ao exercicio anterior neste exercicio 2022. Concretamente, foron dúas facturas polo Servicio de Conserxería no Conservatorio Municipal que se presentaron o 9 de febreiro de 2022, unha factura do torneo de fútbol sala do 800 aniversario que se presentou o 18 de marzo do ano en curso, unha factura de pintados viarias que se presentou o 3 de maio de 2022, 7 facturas da Sociedade Xeral de Autores que se presentaron o 14 de xullo deste ano, unha factura de transporte presentada o 11 de xullo de 2022 e unha factura de enerxía eléctrica registrada o 30 de maio de 2022. Ao tratarse de servicios correspondentes ao ano 2021, e ao ano 2019, concretamente esa factura da Federación Galega de Fútbol polo torneo 800 aniversario, para poder levar a cabo o pagamento destas 13 facturas compre recoñecelas de forma extrajudicial, polo que propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, levantar o reparo emitido pola intervención municipal e aprobar o recoñecemento extrajudicial de créditos número 2/2022/Pleno. A dita aprobación comprende a relación de facturas con número de rexistro contable F2022/39, numeradas cos rexistros do rexistro contable do 2022-424 ao 2022-1949 e que se inicia ca factura número 22 e finaliza ca factura número F21-32-13-704-50-964 e segundo, aplicar con cargo ao orzamento do exercicio 2022 os correspondentes créditos por importe de 14.134,14 euros con cargo ás aplicacións orzamentarias recollidas na relación. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas. Ben, neste caso temos un expediente por un importe relativamente pequeno, hai que recoñecelo, é dicir, 14.000 euros por un número escaso de facturas, máis escaso do que nos teñan acostumado, a verdade hai que recoñecelo, máis que deixa ver algunhas cuestións que siguen a ser preocupantes, é dicir, que seguimos contratando a prestación de servizos con carácter repetitivo e continuado, como deixa claro o Servizo de Intervención no seu informe desfavorable, dividimos en lotes os servizos para contratalos, neste caso o Servizo de Conserxería do Conservatorio. A este respecto, no pleno anterior, cando se falaba, cando eu mesma dicía que mesmo se privatizaba os servizos de conserxería, o voceiro do equipo de goberno negaba a privatización dos servizos. Isto que é? Naquel momento vostede dixo que se cubrían vacacións mediante este sistema e pregunto eu, unha institución como esta non ten unha listaxe de sustitucións e de non ser así, por que non a creamos? Por que seguimos contratando servizos como este a través de empresas privadas e dividindo en lotes para non ter que ofertalo? Por outro lado está a cuestión das facturas sen pagar, que é algo repetitivo, en algúns casos xustificable, facturas de maio do 21, cando estamos en setembro do 22, unha factura de xuño de 2019. 2 anos e pico despois. E outra que nos chama a atención, unha factura por retirar a maleza.
nós temos empregados municipais que teñen encargados estes labores ou non os temos. Contratamos empresas privadas para que leven a cabo traballos que poden realizar ou que teñen dentro das súas atribucións os empregados municipais. Na nosa opinión, continuamos recaendo nos mesmos erros e semella, desde logo, que non teñen intención ninguna de modificalos, que é o que máis nos preocupa de todo isto. E por todo o anterior, imos estar en contra deste punto en concreto. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, pois asistimos novamente a un recoñecemento extrajudicial de crédito, o segundo neste exercicio, algo ao que nos teñen acostumados xa nos anos anteriores e volven a repetirse pois as mesmas cuestións como fraccionamentos de contrato, facturas que aparecen agora do 2019 e do 2021, que, por certo, os proveedores, algúns deles, as presentan as facturas en febreiro deste ano e estamos rematando setembro. Entón, agardan a setembro para facer este recoñecemento extrajudicial. Donde está o período medio de pago? Volvemos outra vez ao mesmo. Estes proveedores fixeron o seu traballo e están sin cobrar. Traballos do 19 e do 21. As facturas as presentaron no mes de febreiro, algúns deles, e estamos rematando setembro. Hoxe aprobarase en pleno e todavía hai que seguir co procedimento cando se van a pagar estas facturas. Entón, eu penso que se defenderan sempre os intereses dos veciños, evidentemente isto non o farían. Betanzos non estaría como está. E máis atenderían as peticións e as súplicas que fan os veciños e as veciñas continuamente. Xa non falo dos grupos políticos que conforman a corporación. Antonte estaba vendo os decretos que nos enviaron a semana pasada coa documentación do pleno e atópome que o 13 do 9, xa fai 15 días aproximadamente, aproban as liñas estratégicas do orzamento, supoño que do 2023. A primeira noticia que ten este grupo municipal. E despois envíanos un tocho así de papeles e dannos 2 días para que fagamos propostas. Esa é a defensa dos intereses dos veciños, que este grupo municipal tamén representa os veciños. E a señora voceira do Bloque Nacionalista Galego tamén. Entón, volvo a decir o mismo que dixen. A defensa dos veciños vai máis alá das palabras. Tamén se fai con feitos. E non teño nada máis que decir nesta primeira intervención que manifestar por todo o que acabo de decir o noso voto contrario. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, empezando por o final, aquí ningún veciño ni ninguna veciña ten que vir a suplicar nada. Eso era en tempos pretéritos, cando se falaba de beneficencia en vez de servicios sociais ou de favores en vez de dereitos. Os veciños demandarán necesidades, pero non teñen nada que suplicar, e este grupo de goberno intenta atender todas as peticións coa maior celeridade posible. Me din que nin lles damos 2 días para facer propostas aos orzamentos. Os últimos que aprobamos do 2022 tiveron 3 meses, dende a primeira xuntanza hasta a aprobación, para facer propostas, tanto o plan provincial de obras e servicios como os orzamentos, e vostedes non fixeron ninguna. Din que os temos acostumados a recoñecementos extrajudiciais, que é algo que se volve a repetir e que son facturas que aparecen agora. E eu digo, que responsabilidade ten o Concello de Betanzos e que responsabilidade ten este goberno se a Sociedade Xeral de Autores presenta 8 facturas en xullo deste ano correspondentes ao ano 2021, ou que responsabilidade temos se a Federación Galega de Fútbol presenta unha factura do ano 2019 no ano 2021. 22. Perdón, 22. Entón, aquí, en Madrid, en Sevilla ou en Carballo, cada vez que se presenta unha factura dun exercicio anterior, no exercicio corrente ten que ir a recoñecemento extrajudicial
crédito, polo tanto non é algo que este goberno teña acostumbrados, nin é algo que se volve a repetir por desatención, sino que se presentan estas 13 facturas que suman 14.000 euros porque os proveedores as presentaron ao longo deste exercicio e se traen agora porque cando están conformadas polos técnicos municipais a totalidade delas. Esas que se presentaron en febreiro estaban pendentes dunha conformidade se non se houberan traído no primeiro expediente extrajudicial de créditos que se aprobou neste pleno. Por lo tanto, se traen agora porque no momento que se confeccionou o expediente e a responsabilidade de que non estén pagadas a día de hoxe é porque as presentaron extemporáneamente. Sobre a prestación do servicio do conservatorio, sí, no anterior pleno dicen que non estaba privatizado ningún servicio de conserxería, que o único servicio que estaba privatizado era o do cemiterio, pero para cubrir vacacións ou baixas mediante un contrato menor que se había levado a cabo. E é así, o servicio de conserxería do conservatorio, cando se celebrou o anterior pleno, non estaba externalizado. Se recorreu a unha empresa mentras non se resolveu o pase a segunda actividade dun policía local. O anterior persoal municipal que estaba facendo as labores do conservatorio era un traballador dos esgrumires que logo dunha sentencia xudicial pasou a formar parte da plantilla do Concello, posto que se readmitiu naquel momento, se optou pola readmisión, e no momento en que pechou o conservatorio pola pandemia, igual que outros centros, que todos os centros educativos, volveu a facer tarefas de protección civil, de desinfección, concretamente naquel momento, e se considerou que era unha necesidade que non se podía voltar atrás. Entón, naquel momento tamén se activaba de forma paralela o expediente de segunda actividade dun policía local, posto que a súa saúde non lle permitía seguir levando a cabo tarefas de policía, e nese impás se levou a cabo o servizo por unha empresa privada, posto que era unha demanda da dirección do conservatorio contar co servicio de conserxería. Polo tanto, o que fixemos foi organizar, pensando en como se podía quitar maior rendemento ao cadro de persoal municipal e para dar o mellor servicio posible. Eso foi o que se fixo, tomar a decisión de, en ese impás, pois que ese servicio de forma temporal o levase unha empresa que, reitero, a día de hoxe xa non é así. E xa para rematar sobre ese transporte de restos de corta e de poda de maleza, os operarios municipais, efectivamente temos operarios municipais que poden facer as tarefas de corta e de retirada de árbores no río, como foi o caso de toda esa maleza que tivo que ser transportada e xestionada. Os operarios municipais non son xestores autorizados, non poden desfacerse desos restos de poda, nin o Concello é un xestor autorizado. Non coñezo ningún Concello que sea xestor autorizado. Entón, o transporte e o posterior tratamento desas malezas, principalmente que impedían a navegación nos nosos ríos e que eran un perigo para os nosos veciños e eran un perigo para infraestructuras municipais, como era o caso de multitude de árbores caídos no río Mendo, pois foron retirados e tiveron que ser eliminados mediante un xestor autorizado que foi o encargado tamén de facer o transporte, e presentou a factura un ano
despois, concretamente, creo que foi en xullo, creo que informei. Ese foi o traballo que tivo que realizar esa empresa e nós non temos a responsabilidade de que presentara a factura de forma extemporánea e nada máis que engadir esa justificación deste expediente. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, facía referencia ao voceiro do equipo de goberno que estes trámites se fan aquí en Madrid, en Sevilla ou en Carballo. A verdade descoñezo como se atúa nestes concellos, non sei como está en Madrid ou Sevilla. Carballo está bonito, está limpo, está esplendoroso, medrando, e levando a cabo iniciativas punteiras no país, así da gusto. Oxalá o noso concello levase a cabo ese tipo de iniciativas e se fixasen máis nas cuestións positivas en sempre botarnos en cara outro tipo de cuestións. Non sei se ali os veciños teñen que suplicar que se lle melloren as súas instalacións ou as rúas da súa vila. Aquí, desde logo, teñen que expoñelo a diario nas redes sociais para ser escoitados. Desde logo, un concello non debe funcionar así. Remítome a miña primeira intervención e non teño nada máis que engadir. Grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Eu dixen súplica sabendo perfectamente o que significa a palabra suplicar e díxeno con todas as letras. E digo suplicar porque polo caso que lle fan a moitos dos veciños e veciñas do noso concello, pois é evidente que teñen que suplicar que atendan pois as súas necesidades. Por outra parte, di que non teñen responsabilidade algunha en que as empresas presenten as facturas fora de prazo. E eu digo, que responsabilidade ten a empresa que fixe os traballos de servicio de conserxería no conservatorio, que fixe os seus traballos a finais do ano 2021, presente as facturas en febreiro e lle vayan a pagar en novembro, posiblemente un ano despois. Que responsabilidade ten esa empresa? Digo eu que a responsabilidade será do Concello de Betanzos, que quen emite o pago, porque se eles presentan as facturas de novembro e de decembro en febreiro e agora o traen en setembro, a finais de setembro, saben como nós que isto non se vai a poder pagar antes de finais de outubro ou principios de novembro. Entón, eu penso que cada un ten que asumir a súa responsabilidade. Penso eu que tamén non o fan cando a intervención municipal informa desfavorablemente con reparo suspensivo. Iso non o digo eu, é que está nos informes de intervención. Eu descoñecemos cando conformaron as facturas e se houve algún atranco para que esta relación contable apareza nesta sesión plenaria. Esa información non a temos. Por iso falaba antes de falta de información e falta de transparencia, non só cos veciños, sino tamén cos grupos municipais que conforman esta corporación. Tanto, vostedes falan dunha cousa que nos descoñecemos, ou nos dan toda a información para coñecela e entón, pois, poder falar de outra maneira ou, evidentemente, nos, coa documentación que temos, é o que podemos decir. E digolle unha cousa, o que dixo do orzamento deste ano non é certo, porque acabo de revisar agora mesmo o correo electrónico, enviounos o 4 de abril a documentación do orzamento e, se non recordo mal, aprobouse en abril, a finais de abril deste ano. Polo tanto, 3 meses, penso eu que de 4 de abril a 20 e pico ou 30 de abril non van 3 meses, polo menos na miña casa, ou polo menos na escola que estudiei eu, que está aí abaixo, que é o Vales Villamarín. Polo tanto, eu penso que un pouco de seriedade, que nós tamén temos boa memoria, e se non temos memoria, pois podemos consultalo e podemos decilo. Tanto, eu penso que as cousas hai que tomalas un pouquiño máis en serio, que non estamos xogando no patio do colexio. Non teño nada máis que decir. Gracias. Señora voceira do Partido Popular, tomando as cousas en serio, evidentemente, unha cousa é que se lles mande a documentación do orzamento e outra que se lles pidan aportacións a ese orzamento. Unha vez que está elaborado, non é o momento de facer esas propostas. Bastantes meses antes, a todos os grupos se lles pediron propostas, igual que se van facendo ao longo de todo o ano, ao longo de moitos plenos, e se tratan de recoller.
ese non é o momento de facer as propostas. Pedíronse moito antes. De feito, agora pídolles públicamente para que quede constancia as aportacións que queiran aos orzamentos vindeiros. É que o funcionamento dun concello non é así. Entende? Primeiro se fan as aportacións, despois se conforma o orzamento e despois se presenta a documentación que vai ir ao pleno dese mes, evidentemente. Evidentemente. Non é ese o momento de facer as aportacións. Entón, claro, seriedade, porque é que a veces o tono e a forma parece que... E non é así. Non é así. Cando se piden aportacións tempo antes nunha xuntanza entre todos os voceiros e a alcaldía, despois confórmanse os orzamentos e despois se presenta a documentación para un pleno, é diferente. Vale? Non se lles pediu as aportacións o 4 de abril ese que vostede di, ou non sei que día de abril, porque evidentemente os orzamentos ian a ese pleno de abril. Entón, non, despois na aclaración de voto, un pouco de seriedade sí, pero por todas as partes. Señor secretario, que se proceda á votación deste punto, despois doulle a palabra. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois apróbase cos votos a favor do Grupo Socialista e o voto en contra do BNG, do Partido Popular e dunha concelleira socialista. Agora ten a palabra. Un minuto. Sí, non, simplemente daquela mudou o sistema, porque o primeiro ano que se fixeron os orzamentos nesta legislatura, a min chamoume o voceiro socialista, acudín ao Concello, doume a documentación dos orzamentos e nese momento díxome que tiñamos X prazo para presentar propostas. Entón, seriedade, sí, seriedade. Vale. Non minto, está el aí para decilo. Se quere, busco a data en que tuvemos a xuntanza para pedir... Estou falando do primeiro ano. Bueno, non sei, non recordo o primeiro ano. Se quere, busco a data na que pedimos propostas aos 3 grupos políticos meses antes de abril. Se quere, busco a data da xuntanza de voceiros que tivemos na que se falou de setembro. No seguinte pleno direille, eu non a interrompín, no seguinte pleno direille a data exacta na que se pediron esas propostas. Bueno, por alusión un minuto. Simplemente por alusión, sí, nesa primeira elaboración de orzamentos, cando se chamou tanto a voceira do Grupo Popular como a voceira do Bloque Nacional, o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, posto que ela non conformaba parte desta corporación, foi para explicarlle os orzamentos que xa estaban elaborados e é certo que se lle pediu se tiñan algunha achega que facer. Os outros dous, o último orzamento, o correspondente ao 2022, ao igual que o do 2021, houve unha xuntanza de voceiras na que participou a alcaldía e este voceiro tamén, concretamente para a elaboración dos orzamentos do ano 2022, foi no outono, entre o mes de outubro e de novembro, a data exacta non me acordo, pero creo que foi a mediados do mes de novembro, na que se digo era en outubro, perdón, e creo que se había dado de prazo hasta o 30 de novembro para facer esas achegas, tanto para a elaboración do POS como para a elaboración dos orzamentos, e iso foi o que citei eu aquí neste debate. E se é certo que o Bloque Nacionalista Galego fixo unha serie de achegas e o Partido Popular non as fixo, esa é a realidade. Xa está aclarado. Buscarei a data da xuntanza para o vindeiro pleno. Señor secretario, punto seguinte. O punto seguinte é o punto sexto, convenio para subvencións nominativas a Asociación As Vellas Non Paramos, Club Ciclista, Club Xadrez polas actividades ano 2021. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Hai escasamente 2 meses este equipo de goberno trouxe esta sala a aprobación a proposta para a concesión de diferentes subvencións de carácter nominativo a diferentes entidades sociais, culturais e deportivas. Neste sentido, e continuando co compromiso co tecido asociativo municipal, traese a este pleno a aprobación a concesión destas subvencións nominativas a outras 3 entidades deportivas do noso municipio. Estas son o Club Ciclista Betanzos, histórica entidade betanceira,
que continuamente traballa na posta en marcha de diferentes actividades deportivas, así como na promoción e desenvolvemento do ciclismo, o Club As Vellas Non Paramos, recoñecida entidade betanceira que promove o fomento do multideporte, ofrecendo actividades para familias e, por conseguinte, a promoción dun adecuado e saudable uso do tempo de ocio libre. E, por último, o Club de Xadrez de Betanzos, que desde hai décadas encárgase da dinamización e fomento do xadrez no Concello de Betanzos como unha clara ferramenta pedagóxica e lúdica. É por iso que propoño ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, conceder ás entidades que se relacionan unha subvención nominativa para actividades levadas a cabo durante o ano 2021 polos importes que se relacionan e aprobar o texto dos convenios de colaboración entre o Concello de Betanzos e as distintas entidades para actividades levadas a cabo durante o ano 2021. Club Ciclista Betanzos por importe de 3.500 euros, Club Xadrez Betanzos por importe de 1.000 euros, Asociación As Vellas Non Paramos por importe de 3.500 euros. Segundo, dispor o gasto das subvencións nominativas previstas nos orzamentos segundo os importes indicados no punto anterior. E terceiro e último, establecese un prazo de 10 días hábiles dende a recepción da notificación da presente resolución para proceder á asinatura do convenio de colaboración. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas. Ben, como se ven demostrando ao longo do tempo en algúns dos últimos plenos, semella que as subvencións nominativas son problemáticas tanto polo fondo como pola forma. Quixera empezar esta intervención insistindo en que nunca, en ningún momento, cuestionamos en absoluto o bo facer das organizacións que reciben as mencionadas subvencións nominativas. Non é a nosa intención. O problema é o de sempre, o modelo clientelar e o feito de escoller unhas institucións ou unhas organizacións e non outras. É dicir, porque escollemos unhas e deixamos de lado a outras que tamén levan a cabo interesantes iniciativas en proveito da veciñanza de Betanzos. Mais o que nos ocupa é o falar das subvencións nominativas nos últimos plenos e a quebra do principio da anualidade orzamentaria e o feito de non ter encaixe dentro da actividade de fomento ou fallar o efecto incentivador. Como ben di o Servizo de Intervención nos seus informes desfavorables, estamos a financiar actividades de 2021. E por todo isto, polo propio modelo que nos leva a debater este tema e pola xestión que se está a facer del, estamos en contra desta cuestión. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Escoitaba hai unhas horas o pleno de xullo, seguimos facendo todo, estamos na mesma situación, incumprimento da legislación, fiscalización desfavorable da intervención. Decía o voceiro socialista nese pleno que xa estaba asinado o borrador do plan estratégico de subvencións. Pero vendo que seguimos o mesmo, pois isto é todo falar. O resumen da intervención pois é tarde, mal e arrastro, como sempre. Vaya por diante que o noso voto vai ser favorable porque, bueno, as asociacións non teñen culpa destes fallos de xestión. E, bueno, máis nada nesta primeira intervención. Grazas. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Grazas, señora alcaldesa. Ben é certo, bueno, como digo por todo o Grupo Popular, fai 2 meses se debateu este asunto, tal e como dixen ao inicio da miña exposición, con outras asociacións de moito variedade, non? Cultural, deportivo, ACEBE, por exemplo, que realizan unha actividade económica importante, e este mes traemos estas 3 entidades deportivas que estes importes cerrados de maneira nominativa pois lles facilita moito a súa actividade ao longo de todo o ano. Se traballaran cunha previsión económica imprevisible por parte destas axudas que aporta o Concello de Betanzos, pois moitas non poderían seguir a súa actividade anual. En este sentido, o pasado xoves en Xunta de Goberno Local, pois o Concello aprobou as bases para subvencións en concurrencia competitiva nas que poderán acceder todas aquelas entidades sociais, culturais e deportivas e incluso
deportistas de carácter individual que ata agora non eran beneficiarios de ningún tipo de axuda por parte do Concello e poderán concurrir a tamén estas axudas por parte do Concello. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas. E que ninguén discute que estas subvencións lles faciliten a súa vida diaria ou que lles faciliten os seus labores, ou mesmo que o mereza, por suposto que o merecen. Claro que sí, estas e outras máis. O que se está a discutir hoxe é como se están a xestionar as subvencións nominativas e faise tarde e por iso teñen vostedes un informe desfavorable da intervención deste Concello, porque se está a xestionar mal un modelo que de por sí xa non está ben, un modelo clientelar que escolle a dedo a quen se lle dá o diñeiro público de todos e de todas. Nada máis, e reitero o noso voto contrario a esta cuestión. Voceiro popular. Eu o que vexo aquí é que non entenden vostedes o motivo das subvencións, que é a incentivación do deporte. Por isto que, sí, os cartos son necesarios, pero non hai que repartilos. Toma dos cartos e xa está. Hai que incentivar. Por iso a intervención fai a súa fiscalización desfavorable. Ademais de que, claro, que necesitan os cartos no ano en que se licitan as subvencións, lógicamente. Para iso hai que traballar, lógicamente. Ben, reiteramos o noso voto favorable e máis nada. Grazas. Ben, señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois este punto queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista e do Partido Popular, o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego e a abstención dunha concelleira socialista. Punto seguinte. O punto seguinte é o punto sétimo, moción do BNG relativa á prestación do servizo de comedor e de mañanceiros no CEIP Francisco Vales Vilamarín. Voceira nacionalista ten a palabra, disculpe. Moitas grazas. Ben, o CEIP do noso Concello, Vales Villamarín, o único centro de educación infantil e primaria que posúe o noso Concello, ten a dubidosa fama de ser o centro máis masificado de Galiza, con alrededor de 900 alumnos e alumnas. Unha masificación que tamén lle afecta aos servizos complementarios, tanto de transporte escolar, que xa foi obxecto de numerosas reivindicacións e debates ao longo dos anos pasados, como o servizo de comedor e de mañanceiros. Este último está xestionado por este Concello a través dunha empresa, Alimentación Saudable Galega, e conta con alrededor de 450 usuarias repartidas entre ambos os edificios do CEIP, de infantil e de primaria, que poden facer uso dun dos servizos, dos dous ou daquel que necesiten. Independentemente do número de alumnos e de alumnas do centro, este tipo de servizos se incrementa co número de usuarias ano tras ano, debido ás dificultades con que se atopan as familias para conciliar a vida familiar e laboral e tórnanse indispensables para a maioría das unidades familiares. Son precisamente esas familias as que non transmiten curso tras curso as queixas polo funcionamento deste servizo. Así, expoñen a necesidade de acabar coas dúas quendas de xantar no comedor de primaria e expresan o seu descontento polo feito de ter a cativos e cativas de 9 anos agardando ata as 5 para xantar. Como que as 5? As 5, lin 15, perdón. Perdón, desculpen. Se ben é certo que é incuestionable a falta de espazo do Vales, esta problemática xa se daba antes da pandemia, no curso 18-19 xa houbera dúas quendas, non me engano, e non se levaron a cabo reformas necesarias para darlle solución ao problema. Un problema que desde logo non vai ir a menos. Son varias as familias que renunciaron á súa praza no comedor por non se adecuar ao sistema de quendas á súa situación laboral e, a pesar desa renuncia, tiveron que pagar o servizo do mes de setembro. Canto á xestión, as solicitudes fanse cada ano un chisco máis tarde, polo que as familias coñecen tamén moi tarde se os seus fillos e fillas foron admitidos e se son beneficiarias de algunha bonificación. É certo que son todos admitidos, mas sempre hai algunha solicitude que se perde. Para coñecer as bonificacións, compre seguir chamando individualmente ás oficinas de servizos sociais para saber o tipo de bonificación que foi concedida. Este último punto, o das bonificacións, está a ser especialmente problemático este curso, e a pesar de terse afirmado que estas ian aumentar, son moitas as familias que nos indican que viron como as bonificacións que lles corresponden foron a menos cando a súa situación económica non mellorou ou, en moitos casos, empeorou e viron reducidas as súas bonificacións.
Perante as preguntas das familias, indicouselles que as bonificacións non eran recorribles. Esta situación está a crear un malestar notable entre a comunidade educativa. Consideramos que debe ser solucionado de cara aos próximos cursos e, por iso, traemos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar a Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades e o Concello de Betanzos a realizar as obras que foren precisas para eliminar as dúas quendas do servizo de comedor do edificio de primaria do CEIP Francisco Vales Villamarín. En segundo lugar, instar o Concello de Betanzos a axilizar e a mellorar o sistema de solicitude de adxudicación do servizo de comedor e de mañanceiros do CEIP Francisco Vales Villamarín. En terceiro lugar, instar o Concello de Betanzos a facer pública en tempo e forma e respetando a Lei de Protección de Datos a listaxe de familias con bonificacións polo uso de comedor e de mañanceiros do CEIP Francisco Vales Villamarín e a contía desas bonificacións, así como os criterios que se seguen para determinar esas bonificacións. En cuarto lugar, instar o Concello de Betanzos a revisar as resolucións das bonificacións para as familias polo uso de comedor e de mañanceiros do CEIP Francisco Vales Villamarín no curso 22-23 e, en último lugar, facultar a Alcaldía e a Concellera en quen delegar a tomar cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Moitas grazas pola atención. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Pois ben, vaya por diante que evidentemente apoiaremos esta moción, tanto no que respecta á instancia a Xunta de Galicia como ao Concello, e vemos totalmente apropiadas todas as cuestións que nelas se recollen. É certo que inmediatamente non creo que poida ser, é dicir, para este curso xa temos o problema do espazo do comedor, por iso nos fixemos unha proposta para facilitar esa conciliación das familias que teñen 2 ou máis fillos para que poidan asistir os fillos da mesma familia á mesma quenda e que non lle toque en quendas separadas, porque iso significa que os pais teñen que estar 2 horas para recoller aos seus fillos. Unha medida que pode ser inmediata e que pode facilitar a conciliación no caso desas familias numerosas, con 2 ou máis fillos. E facer unha puntualización, se non recordo mal, xa se aprobou en sesión plenaria que se iban a facer todos os trámites para comprobar datos de veciños e veciñas que teñen outras administracións, como poden ser as certificacións de non ter débedas ou a comprobación dos DNIs, etcétera, etcétera, e, según nos consta, seguen solicitando esta información de maneira documental. Entón, sí que nos gustaría insistir en que sería importante para facilitar o acceso e a solicitude das familias a esta axuda e a todas as outras que ten o Concello, que se lles facilite a comprobación desos datos con respecto á Seguridade Social ou a Facenda, sexa autonómica ou sexa de carácter estatal, así como a comprobación da súa documentación, do Documento Nacional de Identidade. Como dixen, estamos totalmente a favor e de acordo con esta moción e non teño nada máis que engadir nesta primeira intervención. Grazas. Ben, moitas grazas. Vamos a ver. Xestionar o servizo de comedor e mañanceiros do Francisco Vales Villamarín foi no seu día, hai algo máis de 10 anos, unha decisión política, porque naquel momento levaba anos xestionando a AMPA do Vales Villamarín, con todo o que eso supoñía para as persoas que conformaban aquela AMPA, e naquel momento o Concello, cos informes favorables, decidiu dar un paso adiante e asumir un servizo que non é de competencia municipal, e que poucos meses despois e coa cambio da legislación, se hubiésemos tratado un pouco de tempo, xa non poderíamos ter asumido, porque a legislación o impediría, como foi o caso tempo despois para tratar de asumir as actividades extraescolares que non foi posible. Por tanto, eso vai a por diante. Aquela foi unha decisión
política, porque dende este grupo político e dende o grupo de goberno que existía naquel momento, se creía firmemente en que este é un servizo necesario e imprescindible para dar resposta ás necesidades dos nenos e nenas que asisten a, como decía a voceira nacionalista, o único colexio de infantil e primaria público do noso municipio, e a dificultade que teñen as familias cada vez maior para a conciliación da vida laboral e familiar. Eso vai a por diante. E aí eu gustaríame preguntarlles cantos comedores das características dun centro educativo como que ten o Vélez Villamarín coñecen de xestión municipal. Cantos? En Galicia. Non vou decir que non coñezan ningún, pero sobran dedos da man. Por tanto, é un servizo complexo que foi medrando ano tras ano, a pesar de que o poñen como un servicio catastrófico, pois foi medrando porque é un servizo que mellorable, funciona ben, e foi medrando tamén porque a necesidade das familias evidentemente foi medrando. Non é verdade, como decía a voceira nacionalista na súa intervención, que no curso 18-19 houvese dúas quendas. Non, nunca houve dúas quendas ata a pandemia. O que si ocorreu é que, non sei se saben, entendo que deberían sabelo e que saberán, o Colexio Vales Villamarín, o de primaria, ten un comedor, unha zona destinada a comedor, que conta aproximadamente con espazo para 80 plazas, aproximadamente. No primeiro momento, ese era o espazo que se utilizaba para comedor, e chegaba. Como o servizo foi ano a ano medrando, despois entre a comunidade educativa, o Concello, o Centro e a AMPA decidiuse que era un servizo prioritario e inutilizouse o salón de actos. O Concello mercou o equipamento necesario e inutilizouse para todo o ano o salón de actos, utilízase dende hai ano exclusivamente como comedor, como espazo para o comedor. E cando eso non foi necesario, antes da pandemia, utilizáronse aulas espalladas polo colexio. Pero eso non técnicamente e dende todos os eidos, tanto dende os servizos sociais municipais como dende o propio centro, como dende as monitoras que prestan ese servicio, pois non é algo que vexan recomendable nin aconsellable. Pero esa era a situación antes da pandemia. As dúas quendas establecéronse por primeira vez durante a pandemia para garantir a distancia entre os nenos e nenas que asistían ao comedor. No edificio de infantil non hai ese problema, porque o espazo destinado ao comedor é enorme. Pero no de primaria é evidente que o espazo é absolutamente insuficiente. Aínda que ocupemos e inutilicemos, como se fixo, o salón de actos. Porque, como digo, o espazo destinado ao comedor daría cabida aproximadamente a uns 80 alumnos e alumnas, que é moi pouco. Agora voulles a dar os datos. A día de hoxe non, a día do luns 3 de outubro, porque agora a partir de outubro entran todas as altas solicitadas fora de prazo, que son 37 fora de prazo. A partir do luns asistirán ao comedor do Vales Villamarín 477 alumnos e alumnas. 143 de infantil, non hai problema por espazo, dos cales 62 están bonificados ou bonificadas e 334 no edificio de primaria, dos cales 171 están bonificados, en total 233 bonificados e bonificadas. Por tanto, 334 en primaria, o espazo que existe
para dar cabida a estes nenos e nenas é absolutamente insuficiente. Hai tempo que na Consellería son coñecedores deste problema. Dende o centro e dende o Concello tratou de darse solución ampliando espazos, como acabo de decir, primeiro co salón de actos, despois con aulas que se ocuparon. Pero non podemos pensar nun comedor con aulas espalladas polo Concello. Iso é impensable no ano no que estamos. Por tanto, igual que outras obras no Vales Villamarín que se levan demandando moitos anos, nesas obras incluir a ampliación do espazo destinado a comedor é imprescindible. E na Consellería son conscientes desto e de outros problemas que existen no cole. Como saben, houve unhas obras de melloras moi importantes hai uns anos, que se restringiron a unha parte do cole. A outra parte do cole está como cando moitos dos que estamos aquí íbamos a ese cole. Por tanto, hai espazos de primeira e de segunda, por así decir. Hai nenos e nenas que están nunha situación moi aceptable e hai nenos e nenas que están nunha situación inaceptable, pero bueno, ese é outro tema. Ceñíndonos ao comedor. Esa é a explicación de que haxa dúas quendas, non hai outra, porque chegados a este punto habería dúas opcións para que non existan dúas quendas. Habería dúas opcións, que existan as dúas quendas que se decidiu en consenso coas técnicos municipais e co centro para dar cobertura a todas as solicitudes deste servizo, ou ben restringirnos ao espazo que hai, facer un baremo e que máis da metade das solicitudes queden fora. Aí entra a decisión política. E a decisión política, e digo, de acordo cos técnicos e técnicas municipais e co propio centro, foi tratar de dar cobertura a todas as solicitudes que ano a ano van medrando polas razóns que sexan e establecer dúas quendas como se estableceu durante a pandemia. Pero nunca antes da pandemia existiran dúas quendas. Eu escoitei comentarios que porque antes da pandemia non había dúas quendas, pois porque había menos usuarios e usuarias do comedor. Menos. E naquel momento utilizábanse, ademais do salón de actos, aulas espalladas polo centro, que foi algo que de todos os estamentos vinculados ao servizo se dixo que era algo que ia en detrimento do servizo e que non era aconsellable e evidentemente creo que entra dentro do sentido común, que eso non é o mellor. Por tanto, establecense dúas quendas exclusivamente para dar cobertura a todas, a maior número posible de familias que necesiten deste servizo e porque o espazo é o que é e non o podemos estirar, non é como un chicle. Por tanto, ese é o motivo de que sigan existindo, despois da pandemia, dúas quendas, o único motivo. E agora quero facer referencia a varias afirmacións que se fan na exposición de motivos que non podo compartir. Bueno, unha que non podo compartir nin aceptar, entendo que a informaron mal, voceira nacionalista, e que diga que son varias as familias que renunciaron á súa praza no comedor por non se adecuar ao sistema de quendas á súa situación laboral e que tiveron que pagar o servizo do mes de setembro. O mes de setembro aínda estamos en curso, aínda non se pasou os recibos e as persoas que renunciaron ao servizo despois de pedilo van a pagar, se asistiron, ata a data na que pidan a baixa no servizo. Pero ninguén tivo que pagar polo de agora nada. O sea, iso entendo que é un erro, ou non sei que quixo decir nese párrafo. Pero o mes aínda non rematou e sempre se cobra a mes vencido, recibimos os datos dos nenos e nenas que asisten tantos días e despois se consensúa entre servizos sociais e a empresa para emitir os recibos. Por tanto, ese dato
non é verdade. E outras afirmacións que di que son varias as familias, vou a decir, dende que comezou, dende que se fixo o prazo para, se abriu o prazo, non dende que comezou o curso, dende que as familias fixeron a solicitude ata o día de hoxe, porque algunhas xa renunciaron antes, pediron baixa no servizo, houbo 13 baixas solicitadas. 2 irmáns pedírona por non ter bonificación este curso, unha familia con 2 fillos, outros 2 irmáns, é dicir, unha unidade familiar con 2 fillos, por pedir cambio de quenda e non se lles conceder esa unidade familiar, e despois as outras 9 por non precisar o servizo por cambios nas circunstancias familiares. Queda aclarado. Esas foron as baixas dende que rematou o prazo de solicitude ata o día de hoxe, incluído unha unidade familiar por non ter bonificación, outra unidade familiar porque pediu cambio de quenda e non se lle concedeu, e 9 nenos e nenas por non precisar o servizo. Esas foron as baixas. Dito eso, o servizo é mellorable, evidentemente, todos os servizos, e este en concreto é mellorable. Acaba de empezar o curso, estaremos dende todos os estamentos vinculados pendentes e en riba para que funcione correctamente como creo que funcionou ao longo destes anos, con temas mellorables, evidentemente. Pero esa mensaxe catastrofista non a podo compartir. Non a podo compartir. Volvo a repetir, é un servizo no que participan 477 nenos e nenas, dos cales 334 están no edificio de primaria, e é totalmente insuficiente o espazo. Entón, ou establecense 2 quendas, mentres non se faga unha obra importante de ampliación, ou deberíamos deixar fora do servizo a moitos nenos e nenas. E repito, aí é unha decisión que este grupo de goberno tomou, decidindo tratar de dar resposta á maior parte das familias que necesitan este servicio. Evidentemente é un servizo público, evidentemente non é un servizo á carta, non se pode adaptar ás peculiaridades e particularidades laborais nin familiares de 500 familias, evidentemente, como moitos outros servizos públicos, ou todos, diría eu, pero que sí trata de dar resposta a maior número posible de familias de Betanzos. E quería tamén aclarar algo que dixo a voceira popular en canto a dos 2 irmáns que comeran no mesmo turno. Aí habería algo de discrepancias. As familias non teñen que recollelos en 2 horas diferentes, porque se un neno ou nena come no primeiro turno, pode quedar ata as 4, e mesmo se queda as actividades extraescolares elevada dende o comedor. Entón, as familias, se teñen nenos e nenas en 2 turnos, poden acudir ao rematar o segundo turno a recoller as 2 familias, porque o Concello pon medios para que exista persoal con eses nenos e nenas que comeron no primeiro turno e non foron recollidos ao rematar de comer. Porque o Concello pon medios para que poidan quedar. E os criterios que se siguen para as bonificacións son os criterios aprobados e sempre o de que beneficie máis as familias. Si comprendo que este ano a inscripción, a solicitude foi máis tarde que outros anos, é certo. Tamén é certo que por eso todo se retrasou e as familias souperon as bonificacións que tiñan pois escasos días antes de comezar o cole, 1 ou 2, é verdade. As bonificacións, todos e todas están admitidos, todos e todas, os que pediron en prazo. Os que pediron fora de prazo, dende que rematou o prazo ata agora, acabo de decir, son 37 solicitudes que comenzarán a partir do luns, 3 de outubro. E creo que aclarei todo o que estaba aclarado, senón na segunda intervención tratarei de aclarar calquera dúbida que quede.
pero sí me gustaría pedir que se entenda que as dúas quendas responden a esa necesidade. E entón, quedar agora é imposible. É imposible. Salvo que de repente establezamos un baremo e deixemos fora aproximadamente a metade dos nenos e nenas de primaria, que entendo que non é o que esta corporación desexaría, e dende logo este equipo de goberno xa lles digo que non. Por tanto, cando se poderá solventar este problema si sigue en aumento esta demanda ou se mantén na situación actual? Pois cando as obras estén feitas. Cando as obras estén feitas. Obras, voceira nacionalista, que lle corresponden á Consellería de Educación e na que o Concello de Betanzos. Eu coido que o Concello de Betanzos xa fixo obras no Vales Villamarín que non lle corresponden. As obras de ampliación como de mellora, esa outra metade que falta do Vales Villamarín, corresponde á Consellería de Educación e é competencia exclusiva da Consellería de Educación. O Concello de Betanzos ten outras labores, entendibles ou non, dentro do Vales Villamarín, pero o de facer ese tipo de obras creo que non está nas nosas funcións. Aínda así, colaboraríamos na medida das nosas posibilidades, como sempre que se nos pediu colaboración. Ben, creo que me estendín moito tempo. Voceira nacionalista, ten a palabra. Ben, moitas grazas. Agardo non deixar nada no tinteiro porque son moitas cousas. Ben, partimos dun mesmo punto. É a Xunta de Galiza quen debería asumir este servizo. Aí estamos completamente de acordo e aplaudimos ao Concello por telo asumido no seu momento. Por suposto que sí. Nese sentido, estamos completamente de acordo. Que é un servizo complexo, claro. E que ninguén llo nega. Que vai seguir sendo, sí, porque non vai ir a menos. É dicir, as necesidades de conciliación, independentemente de que baixa a natalidade e de que o número de alumnos do Vales vai a menos, que en principio parece que vai ir, este ano xa se restou unha unidade en infantil, ou sexa que é moi posible que mingue o alumnado, o servizo non vai minguar, porque as familias cada vez necesitan máis este tipo de servizos, porque é lóxico polas condicións laborais que temos. Ben, estamos de acordo tamén en iso. Non estamos de acordo, ou non quedou claro, o ton catastrofista. Non era a nosa intención. Non pretendemos en ningún momento dicir que o comedor de Betanzos é unha catástrofe, ou que o seu funcionamento é nefasto. Non, non o é. Cúbrese o servizo. Mas hai cuestións que son mellorables. E esas son as que queríamos poñer negro sobre branco. É dicir, hai unha serie de cuestións que non funcionan ben ou que poderían funcionar moito mellor se todos as debatemos, se todos as expoñemos e se chegamos a acordos ou simplemente que se incidimos nunha cuestión en que alguén non cairá na conta. E se pode traballar e mellorar. Esa é a intención. Cales son esas cuestións? A da xestión, vostede recoñece, vale, este ano foi moi tarde. É certo, os grupos de WhatsApp de pais, desculpen o ton coloquial, ardían. Non sae o comedor, cando sae o comedor? Sabes algo? Non, non sei nada, eu non mando. É dicir, crea estrés, aínda que pareza mentira, crea estrés nas familias o feito de, pois quedan 15 días para que inicie o curso e eu non sei se o meu fillo está incluído en mañanceiros, está incluído no comedor ou que bonificación vou ter. Porque cando tes un ou dous fillos ao cargo, necesitas ter cousas atadas e ben atadas se non queres tolear. Eu creo que me entende nese sentido. É dicir, hai que intentar adiantar os prazos, como se facía antes, que o cole este aínda aberto cando se fan as solicitudes, non agardar o mes de xuño, en que a vida xa se disipa, se funciona de outra maneira, familias de vacacións que se viron coa convocatoria aberta. Ben, entendemos que esa cuestión é compartida polo Concello, que se vai intentar mellorar. Coincidirá comigo que hai que mellorar a comunicación de resolución. É dicir, o feito de que nos digan pleno, non todos están admitidos, así non é. É dicir, ten que publicarse unha listaxe en tempo e forma, que respeta a Lei de Protección de Datos, non me quero acordar de hai 2 anos en que todo o mundo fomos conscientes da bonificación que tiña o noso veciño, por tanto, soubemos a renda que tiña ou deixaba de ter, iso non pode volver pasar tampouco. Compre dar un prazo de reclamación das bonificacións. Non pode ser que as familias chamen a servizos sociais para saber a bonificación que teñen e non pode ser que cando lles digan que non estou de acordo porque teño menos co ano pasado ou porque creo que as miñas condicións económicas indican que debería ter unha modificación maior, se me diga, houbo 30 días de alegacións alegadas. Iso non se lle pode dicir nunca a un veciño ou a unha veciña. Creo que coincide comigo neste punto.
Ben, iso non é invento, iso é unha realidade e pasou. A respecto das bonificacións, xa que falamos delas, eu non teño por que desconfiar do que me din os coñecidos ou das cuestións que nos fan chegar ao BNG. Non pode ser que unha familia que ano pasado tiña un 80% de bonificación cando ambos os proxenitores traballaban, este ano teña menor bonificación cando un deles, polo que fora, deixou o seu traballo e ten ingresos cero. Pasamos dun 80 a un 70 cando minguan as bonificacións. Algo non está ben aí. Non pode ser que unha familia cuxos ingresos son exactamente os mesmos pasen dun 75 a un 50%. Non pode ser que unha familia cos mesmos ingresos pase dun 100% a un 25%. Son casos reais, demostrables. É dicir, iso ten que ser revisable e reclamable. E volvo ao punto anterior. Necesitamos un prazo de reclamacións para cuestións dese tipo. Habendo, algunhas desas cuestións poderían ser solucionadas. Canto ás quendas, se hai un erro na exposición de motivos co das quendas no ano 18-19, pido desculpas, retiro. Que houve un impasse de 2 anos, que os 2 anos da pandemia cambiaron todo, é certo. Mas neses 2 anos debéronse dar pasos, e aí tamén apelo á outra parte indicada, debéronse dar pasos, porque, como dicíamos ao principio, é un problema crecente que non vai ir a menos, e hai que darlle solución. Obviamente non vamos pedir que se metan nenos en aulas, iso non hai que nos xestione, xa a xestión é complicada, temos as monitoras que temos, o comedor nalgúns momentos é certamente caótico, son nenos pequenos, compórtanse como se comportan, non poden estar dispersos polo edificio, non é factible. Esa non pode ser a solución. Compre ampliar o comedor. A Xunta ten que poñer da súa parte. E non son iso. A alcaldesa facía referencia a que se teñen que facer obras porque hai aulas de segunda. Eu hoxe estive nunha desas, é certo, non é de segunda, é de terceira. Compre un investimento real no Vales, a Xunta ten que poñer da súa parte e o Concello ten que facer todo o posible para presionar e que se leven a cabo esas obras. De aí a apelación ao Concello nese punto nos acordos que se solicitaban na moción. Tamén é certo que hai outras cousas relativas ao mantemento do Vales que se están deixando. Oxa, o profesorado do Vales queixábanse de que un canelón leva tirado ali uns cantos días. Non pode ser, hai nenos xogando, pode ser perigoso. É dicir, un canalón. Hai cousas que o Concello debe solucionar, porque tamén lle toca. Vale. As quendas deben desaparecer. Estamos todos de acordo. Non pode ser. Son nenos de 9 anos, comendo ás 3 da tarde, saindo ás 4 da tarde. Non ten sentido. Compre traballar nesa cuestión, porque iso leva consigo outra problemática. É dicir, hai familias que así non poden permitirse seguir no comedor. Se son 2 familias as que teñen que renunciar, xa son moitas. Xa é un problema que se creou, onde non o debería haber. E siguen reiterando as familias que o xantar chega frío a segunda quenda. A día de hoxe, xa sei que é unha queixa ou unha suxestión que se fixo ano pasado, que se falou co servizo de catering, son consciente, mais hoxe as familias seguían protestando na reunión de pais. Porque se sigue a dar esta situación. E o feito das 2 quendas, obviamente, ten a ver con esa cuestión, a comida en fría, dunha quenda para a outra. Entre todos podemos solucionar esta cuestión, se todos os partidos nos implicamos, se todas as institucións se implican, podemos dar solución a esta situación, porque reitero que dixen ao principio, o número de usuarios do comedor e de mañanceiros do Vales non vai ir a menos. E xa concluía, pero non concluo, volvo atrás, sobre de cobrar o mes de setembro. Odio falar en primeira persoa, mas así é. Eu ano pasado renunciou ao servicio de mañanceiros no momento en que coñecían o meu horario laboral, por cuestións laborais, eu non coñezo o meu horario laboral até o 15 de setembro, este ano 8 de setembro, grazas ao señor Román. Se non teño que facer uso do servicio de mañanceiros, renuncio a él, mais o mes de setembro cóbraseme. Por que non renuncio antes do 22 do mes anterior? Obviamente non podo renunciar o día 22 do mes anterior, porque é o mes de agosto. A día de hoxe? Sí, señora. A día de hoxe non se me cobrou, cobrouse o ano pasado a finales de setembro, este ano a finales de setembro vai se me cobrar como así se me anunciou. Renuncias, máis o mes de setembro hai que cobrarcho. E non teño por costume mentir. E con isto remato. Grazas pola atención. E desculpe que me excedera. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Non teño nada máis que engadir que o que dixen. Manifestei que estamos totalmente de acordo con todos os puntos e que, na medida do posible, fixemos esa proposta para facilitar a conciliación e que os nenos das mesmas familias que puideran xantar na mesma quenda, mentras non se lle dé solución
lóxicamente, como decía, a esa ampliación que non vai a ser inmediata, nin pasado mañán, por lo tanto, isto pois, era unha medida máis inmediata, non? A nosa proposta e insistir de alguma maneira en facilitar os trámites de solicitude con respecto a toda a documentación que se lle require ás familias que se poida comprobar dende os servizos municipais porque ao final vai supoñer que presenten seguramente máis axiña as solicitudes completas, que non teña que haber requerimentos e, polo tanto, tamén axilice o que sexa a xestión das solicitudes. E nada máis que engadir que o noso voto é favorable. Grazas. Moitas grazas. Ben, creo que xa na miña primeira intervención falei claramente de cal é o problema, cal é a única solución viable, porque coincido con moita do análise que fai a voceira nacionalista de que a demanda non vai a ir a menos, vai a ir a máis, porque a sociedade nos leva a cara ese camiño. Si recoñecer que este ano, por cuestións que non veñen ao caso, se comezou máis tarde que anos anteriores e iso retrasou todo e iso é algo a correxir. Se unha familia non está de acordo coa bonificación que lle corresponde, non sei quen lle contestou esa resposta que vostede dá, nin a poño en dúbida, non vou a decir que non sexa verdade. Está mal feita esa resposta, que pida por escrito que se revise a súa bonificación para ver se está ben ou non. E respecto á situación que vostede falaba de casos reais de familias que ao mellor hoxe están peor que o ano pasado e a bonificación en lugar de ser superior é inferior, crendo que vostede di, e ademais iso é posible porque as administracións públicas é algo que co que dende servizos sociais de todas as administracións levamos observando e é así e é difícil de solucionar, cando menos para un concello, creo eu, é que a documentación que se pide a hora de establecer as bonificacións a renda do ano rematado. Pode intervir, desculpe que non. Sí, pode intervir. Neste ano, no momento de solicitar o comedor, ainda estaba aberto o ano fiscal, ainda se podía facer a declaración da renda do ano 2021, mas no momento de pecharse o proceso fixos unha chamada a todas as familias para que achegasen a declaración da renda de 2021, co ano fiscal rematado, é dicir, tiñanse os datos de última man. Sí, eses datos foron os que se utilizaron para calcular as bonificacións. Mais houve unha segunda petición de declaración da renta. A primeira declaración da renta que se pediu ás familias foi a de 2020, e logo chamouse... Sí, vou explicar. Primeiro pediuse a do 2020, pero como se retrasou o proceso e estaba cerrado o exercicio 2021, para que os datos fosen máis actuais e máis reais, pediuse a do 2021. Por tanto, a última, a máis real, supónse. Pero a do 2021. Si pode ser que unha familia agora, no ano 2022, teña unha situación peor que a que reflexa a renda do 2021 e, en cambio, a bonificación que recibe este curso escolar, porque eso ten pasado, e eso pasoume tamén en primeira persoa hai anos, noutro servizo. Quero decir que esas situacións que ocurren en todas as administracións públicas porque traballamos a anos pechados e ao mellor a situación actual non se corresponde coa daquel ano, si pasa. E si moitas veces é injusto. É injusto. Non sei se é o caso, pero en calquera caso, e que quede claro e para que o transmitan a aquelas familias que se dirixan a vostedes, calquera familia que entenda que está mal calculada, porque pode haber un erro humano, a bonificación que lle corresponde, ou que crea que non reflexa a súa situación, que pida unha revisión do seu expediente, que claro que é posible, e que presente a documentación que entenda que pode presentar para demostrar que existe un erro, e revisarase, evidentemente.
en este servizo e en outros, eso é así sempre, e que pode haber un erro humano. En 500 solicitudes e para calcular as bonificacións que fan as técnicas e técnicas municipais pode haber un erro. Como non se vai poder pedir unha revisión do meu cálculo? Que non poño en dúbida que se lle contestase eso. Se foi así, mal feito. Esa persoa que solicite por escrito que se revise o que lle corresponde a pagar deste servizo, que é posible, como non vai ser posible. En calquera momento do curso. Ademais, igual que é posible pedir o comedor en calquera momento do curso. Que tamén quede claro. E iso é o que quería aclarar, porque creo que o resto sería reiterar a primeira intervención. Por tanto, creo que todos estamos de acordo. Acepto a aclaración do primeiro acordo de que a parte do Concello é seguir reclamando esas obras e non leválas a cabo, porque é algo que lle compete á Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades. Ese é así, e entendendo a moción en positivo e para mellorar, votaremos a favor a pesar deses discrepancias e que creo que quedaron aclaradas. Por tanto, señor secretario, entendo que este punto se aproba por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto 8º, moción do BNG sobre o estado do camiño cara ao campo dos Caneiros. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas gracias. Ben, para acceder ao campo dos Caneiros pode chegarse a través dun camiño que parte desde o barrio dos Ángeles e que discorre polo noso concello polo concello veciño de Coirós. O mencionado camiño é utilizado de maneira recorrente pola veciñanza de Betanzos para os seus paseos diarios, para rutas en bicicletas, para desfrutar da contorna e da ribeira do Mandeo e asemade para acudir ás dúas xiras dos Caneiros que teñen lugar no mes de agosto. Hai uns anos, en 2014, o goberno local tiña proxetado e aprobado a realización dun novo paseo que resultaba de forte impacto paisaxístico ambiental para a fauna e a flora que habitan nas beiras do Mandeo e que incluía, igualmente, escolleras e paseos pivotados sobre o río e sobre o xuncal que o rodea. Este proxecto foi desestimado logo das campañas en contra da súa construción de varias asociacións ambientais e do BNG que presentou alegacións e o recurso que provocou a paralización e porque prevía licitacións das partes das obras no municipio de Coirós. Desde o abandono do proxecto, en xaneiro de 2015, o Paseo dos Caneiros sufriu un desleixo progresivo que fai que estea pechado en algúns dos seus tramos desde o ano 2020. A día de hoxe, faltan tramos dos valados, hai árbores caídas sobre o camiño e o trazado exixe unha limpeza integral da maleza e do lixo de todo tipo. O camiño que conecta co campo dos Caneiros resulta un atractivo turístico e medioambiental de primeira orde para o noso concello e contribúe ao fomento dos hábitos de vida saudables e un mellor coñecemento do noso contorno e do noso patrimonio natural, polo que consideramos a súa conservación e mantemento fundamental para a vida cotiá da veciñanza de Betanzos e da comarca. Por todo isto, traemos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar ao Concello de Betanzos a realizar os labores de limpeza, mantemento e adecuación do camiño que leva cara ao campo dos Caneiros para mellorar o estado que presenta na actualidade. En segundo lugar, instar ao Concello de Betanzos a sinalizar correctamente este camiño, incluindo cartelaría que faga referencia á variedade paisaxística, á flora e á fauna da ribeira do Mandeo. En terceiro lugar, instar ao Concello de Betanzos a realizar rutas e actividades que potencien o uso deste camiño e que divulguen a súa riqueza medioambiental e patrimonial. En cuarto lugar, facultar a Alcaldía e a Concellera en quen delegar a tomar cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Buenas tardes, moitas gracias, señora alcaldesa. Vaya por diante que estamos moi de acordo co espírito desta moción e vamos a votar favorablemente. O camiño de acceso ao campo dos Caneiros. Donde nace o camiño de acceso ao campo dos Caneiros? O proxecto de paseo, de acceso ao campo dos Caneiros desde Betanzos, que redactou no seu momento a Deputación Provincial, e que estaba incluído no proxecto Mandeo, o que se refere vostede, ese paseo de acceso nacía desde a Pontevella. Dende a Pontevella, ou máis concretamente, desde o Paseo da Tolerancia. Desde o Paseo da Tolerancia cruzaba chegaba hasta a Fonte dos Anxos. E logo continuaba. En un principio, efectivamente, nunha tarima sobre pilotes
que iso foi o que ocasionou que as queixas de asociacións ambientais. A Deputación reformou ese proxecto. Eu, que son veciño da zona, eu ainda estou esperando que comecen as obras esas. Pero non sabía moi ben que estaba desechado o proxecto. Pero, bueno, desde logo, é unha pena, é unha inversión para Betanzos, eu a consideraba unha boa inversión para Betanzos. Nun principio, no proxecto mandeo no ano 2008. No ano 2008 había 12 millóns de euros que aportaba a Diputación dos fondos LEADER, pero 12 millóns de euros, claro que non eran todos para o paseo, eran con eses cartos fixéronse moitas obras en moitos concellos, en 10 concellos diferentes. En Curtiches fixose un centro de interpretación, un edificio de diseño. Amañáronse desde cousas moi pequenas, como a área recreativa de Chelo, a centros grandes de nova construción, como o centro de interpretación de Teixeiro. Bueno, entre ese proxecto estaba incluído ese paseo de acceso, que é algo usado por Betanzos, claro que é algo usado por Betanzos, moi usado por Betanzos. Que é algo que está totalmente abandonado, sí, que é un abandono por parte o que considero que é unha propiedade municipal, que usei para o campo dos Caneiros, o adquire o Concello de Betanzos a principios do siglo XX, ou a finales do XIX. A principios do siglo XX, no ano 1901, é cando se plantan os falsos plátanos que hai no campo dos Caneiros. No ano 1901, teñen agora 121 anos. É unha propiedade municipal que temos que atender como se fóramos un particular. É unha propiedade do Concello de Betanzos noutro concello. Non vale de nada que... Non é que iso ten que ser... Non, iso ten que ser do propietario. O propietario do Concello de Betanzos ten que atender o Concello de Betanzos. Que o acceso non está debidamente señalizado, vamos a facelo. Que iso ocasiona un montón de entendimentos e xestións e tal. Para que estamos nós? Estamos para isto, para xestionar. Se hai que falar con outras administracións, bueno, falamos con outras administracións. Se hai que falar con o Concello de Coiros, falase. E chegamos a un acordo. Pois se chega, pero non se chega a abandonar así. O camiño está prácticamente máis abandonado do que pon na moción. O sea, a moción é moi cortés coa situación actual do Camiño dos Caneiros. Porque o Camiño dos Caneiros, todas as guías turísticas, dis que nace ao acabar os soportales, no comezo da Rúa dos Anxos. O sea, hai algunhas guías que din que o Camiño dos Caneiros nace na Fonte de Diana de Cazadora na Plaza dos Irmáns García Naveira. Pois non, os de Betanzos non consideramos eso. A Rúa dos Anxos podía incluirse no Camiño dos Caneiros? Pois sí. Pero baixas a Rúa dos Anxos, chegas á Plazuela, moi ben, continúas, e empezas a ver irregularidades, porque as irregularidades non se ven nos valados caídos e nas árbores caídas de moito máis adiante, non? As irregularidades xa se ven a máis empezar. A altura do número 38 é unha rejilla que está afundida. Iso ocasiona desperfectos a todos os coches que pasan e non o saben. Supoño que algún reclamará. Supoño que o Concello terá un seguro que acometerá eses desperfectos. Sí, é como se falta unha tapa dunha alcantarilla. Supoño que se os traen incluído no seguro de responsabilidade do Concello. Entón non é preocupante, non. O preocupante é que se baixe un ciclista, porque por ali pasan moitos ciclistas, moitos, e ora patinetes eléctricos, pasa de todo, pois se pasa un ciclista e non se dá conta, ao mellor non rompe o cárter, ao mellor rompe a cabeza. E claro, iso ten bastante peor amaño. Pois a altura do número 38 hai unha rejilla fundida, pero non de agora, de hai moitísimos anos. Me consta que se está notificado, que o Concello sabe perfectamente. Un pouco máis adiante hai outra rejilla que atravesa a carretera. Está entre o número 44 e 46.
Esa rejilla, en canto pasa un coche, salta para arriba. E quedamos sin rejilla. Ven unha bicicleta, non ve que non hai rejilla e mátase o ciclista. A rejilla do número 38 a cuida un veciño. Ao lado do número 38 é un solar, o número 40, que as silvas tocan no suelo. As silvas tocan no suelo. É un terreno municipal que falamos aquí noutros plenos, que sí, pero sí. E, por certo, esas silvas as corta frecuentemente personal do Concello. Personal do Concello. A finca comunica con o número 38, pero ten un número propio, debe ser o 40. Nesa mesma finca hai unhas tullas grandísimas que atravesan o camiño que hai entre o número 42, que sirve de acceso ao número 42, e tocan no tellado do número 44, pero nacen no número 40. Todo iso, nada máis empezar o dichoso camiño dos Caneiros. Efectivamente, cando remata a Rúa dos Anxos, que seguimos pola Rúa dos Anxos hasta chegar ao cruce do ramal que vai para as Brañas, iso ainda é Rúa dos Anxos, onde están eses contenedores que non se vacían nunca, esas cousas. Bueno, pois, collendo de frente, aí é onde empezan os problemas das árbores caídas, os valados que caeron, o tal, porque iso xa está tan mal que xa non nadie lle bota man. Bueno, é unha verdadeira pena porque neste pueblo, na nosa comunidade, sede que sea, se non é porque sea de titularidade municipal, que é unha propiedade do Concello de Betanzos, que debemos de atender. Onde que non sea por iso, é moi usado. É dicir, agora, o que teña un problema de saúde, ou tira para a depuradora ou tira para os Caneiros. Pero, sí, o que teña un problema de saúde ou psicológico, sí, o que teña que andar, ou tira para a depuradora ou tira para os Caneiros. Esa é a verdade. Ou para os malecós. Esa é a verdade. Por lo tanto, é de moito uso, Por suposto que vale para o segundo número das festas. Dice que as festas de Betanzos son o globo, os caneiros e as danzas gremiales, non? Pois os caneiros, hoxe en día, co que vale unha lancha, a maior parte da xente vai a pé aos caneiros, por todos esos valados caídos. Van a pé aos caneiros. Se conocen a alguén que fora a pé este ano aos caneiros, que lles conte. Pero é intransitable, é perigoso. Intransitable e perigoso. O sea, que está nunha situación de total de abandono. Moi ben. A min encantaba a idea de que houbera un paseo que nacera, sí, era un proxecto que a mí me gustaba, que nacera do Paseo da Tolerancia, e que fora, o problema aí era un problema expropiatorio, un problema de tal, era un paseo de, sí, que sí, pero bueno, os problemas están para solucionarse. Chegar á Fonte dos Anxos, poñer en valor a Fonte dos Anxos, é que continuara cara aos caneiros, que non pode continuar polos xuncales porque unha tarima de madeira, polo visto, facía dano aos xuncales, ali anidaba non sei que especie, non sei que paxaro anidaba ali, que non se podía poñer unha tarima de madeira por encima dos xuncales, con pilotes. Entón, a Diputación variou o seu proxecto, e despois da Fonte dos Ángeles, que está ao lado unha finca que, bueno, os da zona lle chamamos a finca de Constante, porque é dos de Rábade. E, bueno, se pasa por esa finca, pasa por unha de lado, que é dos Echeverría, e logo subía para o camiño para evitar esa zona de xuncales. Eu considerei que con eso a Diputación atendía as alegacións das asociacións medioambientais. Non sei que outras alegacións houve, non sei. Eu voulle dicir, sí, o noso grupo vai votar favorablemente esta moción. Parécenos que todo o que diga correcto. Ahora, eu lle rogaría que estudiara a posibilidade de incluir outro
outro apartado nos seus acordos, que é de instar a Diputación da Coruña a que retome o proxecto de paseo de acceso desde Betanzos ao Campo dos Caneiros. É un acordo máis, é dicir, que instar a Diputación da Coruña que retome ese proxecto. Por suposto, podemos añadir, por suposto, recollendo as alegacións ou suxestións tanto das asociacións ambientais como do Bloque Nacionalista Galego. Por suposto, as razonables suxestións, ou razonables alegacións. Se recolle iso, pero instar a Diputación de Coruña a que retome ese proxecto de paseo, de acceso, que non era unha broma, era unha inversión para Betanzos, pero importante. Se deixou ir por un dimes e diretes. E non teño nada máis que engadir polo momento. Por lo duro, moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Boa noite a todas e a todos. O Concello de Betanzos, dentro dun plan de mellora da zona rural, está necesitado a mellora da pavimentación e seguridade do camiño rural. Esta actuación chega ata o límite do noso Concello. Nesta mellora conténtese a aplicación dunha capa de vestura bituminosa en quente, a súa correspondente rega de adherencia, a súa señalización horizontal, procedéndose ao pintado das líneas de borda de calzada e a limpeza de coletas senores. Todo isto, repito, nos límites do noso Concello. O que vostede nos pide nesta moción é que o Concello de Betanzos actúe nos límites do noso Concello, onde actuaremos en breve, e no Concello de Coirós. Creo que é fácil entender que a competencia municipal limítase ao noso territorio, a Betanzos, e non podemos actuar fora dele, polo que o voto do Grupo Socialista na moción será en contra. Nada máis que nesta primeira intervención. Vocera nacionalista. Gracias, señora alcaldesa. Ben, en primeiro lugar, quero agradecer o voto favorable ao Partido Popular e ao mesmo tempo dicirlle que deixoume vostede en vergoña, porque me quedei corta, porque fixo vostede unha descripción tan detallada que semella que quen presentou a moción foi vostede en lugar da voceira que lle está a falar, que non sabe nada do tema. Podería vostede escribir un libro sobre o Camiño dos Caneiros, o seu nacemento, as súas afectacións e desastres varios que o acompañan. Deixando... Notouse. Deixando a broma a un lado e indo ao tema do debate, sexamos serios e serias, ben, en primeiro lugar, a moción centrase no Camiño dos Caneiros, en ningún momento facemos referencia ao Campo dos Caneiros, porque, como ben digo, o voceiro nacionalista está nun concello veciño, e nos na nosa moción en ningún momento pedimos que se actúe no concello veciño. Obviamente non se pode facer. Ata ese punto chegamos todos e todas. O que pedimos é que o concello actúe sobre un camiño público e que, por tanto, poderá ser unha zona de actuación deste concello. Únicamente aquela parte do Camiño dos Caneiros que se asenta no termo municipal do Concello de Betanzos. Retomando un pouco as palabras que tamén mencionaba o voceiro do Partido Popular, se queremos fomentar uns hábitos de vida saudable, se queremos abogar por un medio ambiente sustentable e por recuperar a nosa contorna, como piden as persoas que utilizan o Camiño dos Caneiros e como pide a sociedade en xeral, é dicir, mellorar a nosa relación co medio en que vivimos, debemos recuperar esta zona. O Camiño dos Caneiros é sumamente utilizado pola veciñanza de Betanzos, que ve unha zona do rural limpa, agradable e ao mesmo tempo saudable e quere utilizalo. E na situación en que está hoxe en día e que non deben utilizalo, porque xa non é que o seu mantemento sexa nulo desde que se retirou ese proxecto, senón que é perigoso. É dicir, por prevención hai unha parte do camiño que non se debe utilizar, mas sigue a ser utilizado. A xente segue a pasar por esa zona. E, aínda que só sexa por coidarnos das posibles reclamacións patrimoniais de cara ao futuro, deberíase mellorar esta zona. Podemos discutir, podemos non discutilo, ata onde chega Betanzos, onde non chega. O que está claro é que hai que tomar decisións a respecto desta zona e hai que mellorar o aspecto que presenta a día de hoxe porque é certamente lamentable.
e a veciñanza exixe utilizar esta zona e debe poder utilizar nas condicións máis favorables que sexan posibles. Agradezolles de novo o seu voto favorable. Lamento dicirlle que non imos incluir o acordo que vostedes nos propoñen, mas agardamos que esta decisión non cambie o seu voto favorable. Moitas grazas e nada máis que engadir. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Pois sinto moito que non inclúa instar a Deputación da Coruña que retome ese proxecto, porque era un proxecto interesante para Betanzos, era un proxecto de unha entidade económica sustanciosa, e que non sei eu onde está o defecto, pero bueno. En canto a que parte do camiño discurra polo Concello de Coirós, é unha cousa que hai que gestionar como outra calquera. Eu creo que hai que amañar o acceso ao campo dos Caneiros. É unha propiedade nosa, é unha propiedade municipal. Se parte do camiño discurre por Coirós, hai que ingenialo, hai que gestionalo. Se hai que falar con a Deputación, falase. Se hai que falar con Coirós, falase. Se hai que... Pois o que sea, o que non podemos permitir é traer un montón de forasteiros ás nosas festas, mandalos por campo dos Caneiros e que caian todos para o río. O sea que eu o considero anecdótico que parte do camiño discurre sobre Coirós, porque estamos falando do Concello de Betanzos, pero se falamos de un particular calquera, pois o particular calquera de nós que teña unha finca noutro concello, procura que tela en condiciones de acceso. Se non están nas condicións de acceso, pois protestará no Concello, protestará a Diputación, protestará ou collerá un sacho, unha azada na man, e faralo el personalmente. O sea que eso a mí non vale de disculpa, de tal. Considero pouca sensibilidade. Sí, o Camiño dos Caneiros ten unha zona claramente, o Camiño de San Xiao ten unha zona claramente urbana, que arrancando e que vai para San Xiao, sí. A rodadura, a que mellor está é na zona do muro que caeu, desgraciadamente caeu nun inverno da Fonte dos Anxos. Ese muro que costou tanto levantar outra vez e tal, e logo amellouse ese camiño. Esa é a zona que mellor está. Antes deso está imposible. Está cheo de baches. Está, bueno, ondulado, todo prácticamente a reparar. E máis adiante ainda está peor. Pero eso o considero, ese é o camiño de San Xiao. O camiño dos Caneiros, en realidade, para min nace na desviación á izquierda que manda, o sea, a xente polas leiras, onde despois se chega a esa zona que está xa no Concello de Coirós, con balaustre de madeira, onde caeron tantos ribazos e caeron tantos árboles. Eso sí, xa está aí. Pero bueno, eu insisto no mismo. Reiterar o noso voto positivo a esta moción. Aínda que non acepten a nosa suxerencia de instar a Deputación de Coruña que retome o proxecto. Se o fixo dunha vez, o ten ben fácil, ben máis fácil. Só é cuestión de cartos. Reiteramos o noso positivo, o noso voto positivo, por de nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, voceiro socialista. Só vou facer un comentario. Creo que é unha moción despois aquí sobre un tema da ocupación e non sei, o mellor o portavoz do PP quere que o Concello de Betanzos ocupe o Ayuntamento de Coirós para mañar algo que non é noso, non sei, a impresión que me está dando, sabe, porque como non é noso, nós podemos actuar donde temos a competencia que no termo municipal, no termo municipal de Coirós non podemos actuar. Entón, creo que é o que está dicindo vostede, en que teñamos un campo que é municipal. A ver, vostede termino bien. Non é unha súa intervención. O sea, vostede está falando que como o campo de Coirós, o campo dos Caneiros está do Concello de Coirós, temos que camiñar o camiño. Non, mire, ese camiño é de Coirós, terá que camiñar o Concello de Coirós.
Voceiro popular. Mire, no, terá que Hasta no mañar uso o da cuidado. palabra. Cada un, perdón un momento, voceiro socialista. Cada grupo ten o seu tempo de intervención, o seu remator. Vostede tamén dixo cousas que eu non concordo, que aclararei despois e non interrumpín. Agora é o turno do voceiro socialista. Terá que mañar o privación de tantos. O técnico de salario cross, a mañana a privación de tantos. E a zona de armadura de Sanxiao, vai a mañana o concello de tantos. No plan ese que le comentei antes. E repetir. Nada máis, todos os votos serán contra. Ben, vou a facer varias apreciacións. Primeiro, entendo que todos os membros da corporación coñecemos onde remata Betanzos. Remata, neste caso, en esa zona en concreto, antes de que remata a zona asfaltada. O Concello de Betanzos remata antes. Ben, todo o que se refería ao voceiro popular dende Os Ángeles ata ese límite do Concello está nun proxecto que, falo de memoria, está adxudicado a obra e que se comezará, non sei se xa temos todos os permisos necesarios. Falta un. Ben, en canto teñamos, farás. Eso por unha banda. Ata aí, e vais a actuar para todo ese firme do que falaba e os laterais e problemas de seguridade que existen nesa zona. Seguinte aclaración. O campo dos Caneiros si é propiedade do Concello de Betanzos. Comprou no Concello hai moito tempo. As labores no campo dos Caneiros fainas o Concello de Betanzos. De limpeza, de recollida de lixo, de corte de erva e de todo fai no Concello de Betanzos porque é do Concello de Betanzos. O tramo non asfaltado que une o Concello de Betanzos e o campo dos Caneiros está situado noutro concello, pertence a outro concello. Evidentemente é moi utilizado por veciños e veciñas de Betanzos, non só o Día dos Caneiros, sino ao longo de todo o ano para dar paseos, para facer exercicio, para o que consideren. Ben, evidentemente falouse co Concello de Coirós varias veces, evidentemente sentámonos nunha mesa a petición do Concello de Betanzos, Costas e o Concello de Coirós e o Concello de Betanzos, tratando de buscar unha solución para ese tramo perigoso que creo que mencionaba a voceira nacionalista, onde está esa madeira e onde caeron árbores de propiedade privada. As tres entidades estamos de acordo, as tres entidades. Cada unha poñerá da súa parte, está sin finalizar ese procedimento, está falado. Betanzos, se puidese, xa yo digo aquí públicamente, tería arranxado eso, porque evidentemente está perigoso. E aínda que se habilitou por unha propiedade privada, un desvío, por así decir, que volve ao camiño orixinal, todos e todas seguramente temos visto, e eu vino, como usuarios e usuarias, hai unha valla, saltan a valla e van por donde é perigoso. Aínda, a pesar de haber unha valla, a pesar de haber unha cadea, pois van por aí. É perigoso. Pero o Concello de Betanzos non pode actuar aí, porque non é do Concello de Betanzos. Esa zona en concreto. Eso de antemán. Que se falou con Costas e con Coirós, evidentemente, por suposto, varias veces. Varias veces. Que se plantexaron solucións dende o Concello de Betanzos, varias veces. Tamén. Que estamos á espera de acadar unha solución consensuada porque nós non podemos licitar un proxecto para amañar eso. Por suposto tamén. Vale? Eso por unha banda. Por eso, voceira nacionalista, os acordos que plantexa, entendo que na súa maior parte, ou entendo mal, refírese á zona non asfaltada. Cando menos. Se se refire a asfaltada, estará feito en canto teñamos ese último permiso que queda. E a non asfaltada non o podemos facer. Non o podemos facer, aínda que quixeramos. Podemos pedir que se faga, podemos instar a Diputación, a Reserva das Mariñas a que pertencemos, os dous concellos, pero o Concello de Betanzos como tal non o pode facer.
Eso por unha banda. Respecto ao proxecto que vostede falou del, e que nacía na tolerancia e remataba no campo dos Caneiros, en ningún momento se desbotou ese proxecto. Ese proxecto continuou o seu cauce. Ao primeiro proxecto que se presentaron tantas alegacións foi modificado polo Concello de Betanzos, non pola Deputación. Aí está nun erro. Foi o Concello de Betanzos o que o modificou, o que acadou un consenso con todas esas entidades medioambientais e presentou un proxecto moi mellorado. É verdade. Eso levou un tempo, está presentado ese proxecto que ten o compromiso expreso de financiación por parte da Deputación. É verdade, que naceu hai moitos anos de fondos FEDER, creo que eran, que se perderon, e a pesar deso, un proxecto tan interesante que está comprometido por parte da Deputación a este Concello o financiamento dese proxecto en canto sexa posible a súa realización, e teño que dicilo por parte da Presidencia da Deputación e tamén por parte do deputado que leva estes temas, que é un deputado nacionalista que se chama Regueira, así de claro, non? Pero non temos todos os permisos, temos todos os informes favorables de todas as afeccións, excepto un, que é público, e entendo que saberán que é o de Red Natura. Respecto a eso, xa houbo conversas desta alcaldía coa directora xeral, xa houbo reunións técnicas para tratar de dar unha solución ao proxecto, e estamos entre a Xunta de Galicia e o Concello de Betanzos para tratar de dar unha solución aí onde ven problemas os técnicos da Consellería de Medio Ambiente, que nun tramo en concreto, para dar solución e contar con todos os informes favorables e, en canto sexa posible, aí sí, contar con esa financiación comprometida da Diputación e licitar ese proxecto que en ningún momento se desbotou, porque é un proxecto que, ademais de dar solución a moitos problemas de verteduras que hai ao río, por exemplo, dá unha solución, un paseo fantástico cara aos caneiros, elimina especies invasoras, das que falou na súa intervención, tamén promove a plantación de outras especies autóctonas para mellorar esa flora e esa fauna autóctona e que sexa medioambientalmente moito mellor a zona e o paseo. En fin, que en ningún momento se desbotou, simplemente se modificou, pedíronse os informes e estamos á espera de dar solución aí donde dos moitos que tivemos que pedir hai un negativo, que é o de Red Natura. Pero, ademais, teño que decir que toda boa disposición por parte da Dirección Xeral, non podo dicir o contrario. Co cual, entendo que haberá unha solución técnica a ese problema e no prazo máis breve posible contemos con esa solución e a partir de aí podamos contar con todos os informes favorables. Pero en ningún momento se desbotou ese proxecto, non sei de onde sacou esa idea, pero é totalmente errónea. Totalmente errónea, porque é un proxecto moi importante e moi beneficioso para Betanzos, entendo. En canto ao do camiño, esas actuacións, actuar en calquera propiedade doutro concello é inviable. Ningún concello pode facer eso. Outras entidades supramunicipais, sí, pero nos, no que é o camiño de terra, por así decir, que une Betanzos coa Campo dos Caneiros, non podemos actuar. Ben, pois explicado eso, señor secretario, que se proceda á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois a moción queda rexeitada co votos en contra do Grupo Socialista e o voto a favor do Bloque Nacionalista Galego, o Partido Popular e unha concelleira socialista. Punto seguinte.
Perdón, sí, non vi. Antes do punto seguinte, ten un minuto para a aclaración. Yo era simplemente aclarar que yo en ningún momento propuse que fuera a ocupar el Concello de Coirós. El Evidentemente. que entendió eso es que tiene que hacérselo mirar, ¿eh? Es decir, yo no... Non é un debate, non é un debate. Por favor. Señor secretario. Moción do PP en relación á ocupación de vivendas. Oceira... Sí. Voceiro popular, en canto poida, ten a palabra. Moi amable. Boas noites a todos e a todas. Moitas grazas, señora alcaldesa, boas noites. Bueno, exposición de motivos. Nos últimos anos aumentou o fenómeno da ocupación ilegal de vivendas por parte das mafias en España, ao igual que continuou o incremento das denuncias por violación ou ocupación de domicilios, según os datos do Ministerio do Interior. Desgraciadamente, Betanzos tampouco é alleo a este fenómeno. Os medios de comunicación facíase eco recientemente dun informe da Federación Galega de Empresas Inmobiliarias que cifraban 600 vivendas as ocupadas en Galicia, un incremento dun 15,3% respecto ao ano anterior, concluindo que a usurpación e violación de vivendas constitúe un grave problema social. A vivenda protéxese no ordenamento xurídico español para evitar a ocupación, tanto desde a perspectiva penal como civil e administrativa. As tres vías xurídicas redundan na protección do dereito á vivenda e o dereito á propiedade privada. A modificación no ano 2018 da Lei de Enxuiciamento Civil trouxo resultados moi positivos en canto ao acurtamento de prazos e a axilización de procedementos. Pero, ademais das medidas legais xa existentes para combatir esta forma de delincuencia e salvagardar a propiedade ou a posesión lexítima e pacífica, entendemos que o ordenamento xurídico debe ser adaptado e mellorado para permitir unha protección efectiva dos titulares e dereitos e, ademais, debe ter en conta un ben xurídico a protexer que ata o de agora non tuvo, e debida consideración, a convivencia veciñal pacífica e respetuosa en aras da seguridade das persoas e as cousas. Trátase de situacións moi comúns en que a ocupación dunha vivenda de maneira ilegal ou en contra do titular da mesma prodúcese, por tanto, unha alteración da convivencia veciñal, é dicir, que non se entende únicamente perturbado o dereito do propietario ou posuidor lexítimo cuya defensa xa contempla o ordenamento xurídico, senón que provoca unha inseguridade dos veciños da comunidade de propietarios na que se instalan os ocupantes ilegais, a veces pola súa ruptura das normas en réximen interno de convivencia, por realizar actuacións prohibidas, nocivas, insalubres e, en xeral, vedadas ao resto dos veciños que si conviven con títulos xurídicos. As duras consecuencias non só para a propiedade, senón para a seguridade que ten a ocupación nas súas diversas formas, aconsellan un reforzo das medidas actualmente existentes no ordenamento xurídico, tanto a nivel penal como administrativo e civil. A iso únese un ámbito o da comunidade de propietarios, que sendo civil quedou ata agora sin mención xurídica. En definitiva, trátase de asegurar o desaloxo inmediato da vivenda ocupada no caso de que a situación sexa de flagrante delito e no caso de que non sexa en 24 horas por parte da policía. A recuperación do delito de usurpación de bens inmobles con penas entre 3 e 5 anos para que se poidan tomar medidas cautelares, así como a imposibilidade de que poidan empadronar e ter acceso a determinados beneficios e endurecer as penas no caso de que se trate de mafias organizadas. Así como deslindar con claridade as situacións de vulnerabilidade ou exclusión social por motivo de vivenda e de protección ás familias en situación de emerxencia social. Co fenómeno da ocupación ilegal a que esta iniciativa responde, a unha ocupa non se lle desafiuza, desalóxase, e ao vulnerable protéxese, sen que o Estado traslade á ciudadanía as súas propias responsabilidades, en un desos dous casos. Por todo isto, o Grupo Municipal Popular propón este pleno que se adopten os seguintes acordos.
Modificar os artículos 245 e 269 da Lei Orgánica 1095 do 23 de novembro do Código Penal para endurecer as penas no caso de ocupación da vivenda ou inmoble, especialmente no caso de mafias. Recuperar o delito de usurpación de bens inmobles con penas entre 3 e 5 anos. Incluir novas medidas procesuais na Lei de Enxuiciamento Criminal para mellorar a protección das persoas físicas ou xurídicas que sexan propietarias ou posuidoras lexítimas dunha vivenda ou inmoble, o obxectivo de recuperar a plena posesión dunha vivenda ou parte dela sempre que se viran privados da mesma sin o seu consentimento. Proceder ao desaloxo da vivenda ocupada en situación de flagrante delito ou, en caso de que non sexa, en 24 horas por parte da policía. Terceiro, modificar a Lei 49 de 1960 sobre a propiedade horizontal para que se habilite ás comunidades de propietarios como persoas xurídicas para que se poidan iniciar os procesos de recuperación de vivendas en aras dunha mellor convivencia e evitando actividades molestas, insalubres, nocivas, peligrosas ou ilícitas. Incluir un novo apartado no apartado 4 do artigo 18 da Lei 7 de 1985 de 2 de abril de bases de réximen local para evitar a inscripción no padrón municipal dun ocupante ilegal definido na Lei Orgánica contra a ocupación ilegal para a convivencia veciñal e a protección da seguridade das persoas ou cousas nas comunidades de propietarios. Así como solicitar que esta inscripción se considere nula e non constituya prova da súa residencia ou domicilio ni que se atribuya ningún dereito. A tales efectos, os concellos darán de baixa de oficio ou a súa instancia no propietario do poxedor real lexítimo as inscripcións en canto tiveran coñecemento dilo. E último, modificar a legislación tributaria para a reducción de obrigacións contributivas de arrendadores que xustifiquen que non perciben rendas. E número 2, que a alcaldesa ou concelleiro quen delegue leve a bon cabo os fin os acordos. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, no BNG non imos debater a pertinencia das modificacións legais que se recollen nos acordos desta moción. Consideramos que se está a crear un problema onde non o hai, que se está alentando unha polémica artificial creada desde certos medios de comunicación e que sexamos realistas. Cantos casos coñecemos en Betanzos de vivendas ocupadas? Cantos casos coñecemos en Betanzos de mafias que estean actuando para ocupar vivendas de maneira organizada? Isto non é un debate, volvo a decir unha vez máis. Cando unha persoa ten uso da palabra, non se lle pode interrumpir. Só a alcaldía pode interrumpir. Por favor, é o turno da voceira nacionalista. Voceira nacionalista ten a palabra. Ben, sen entrar en ningún debate, para nós é un problema alleo, é un problema que non ten que ver coa sociedade galega, non ten a ver coa vida betanceira, senón que é un problema que se está intentando azuzar desde certa prensa. E preocúpanos sobremaneira a utilización da política para crear medo entre a veciñanza. E por iso, nin imos debater os acordos da moción, e imos estar en contra. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Boa noite a todos e todas. Non vou máis que compartir a súa visión do que está se crear un problema onde realmente non o é. Pero habería moito que falar en número de Condea dos últimos anos que se demostra que están descendendo o número de Condea, tanto polos delitos de violación de morada, que son bastante distintos que o caso de usurpación de ben inmóvil, que son os que realmente teñen un maior número tanto de ocupacións como de condeas. Dende o ano 19 se dictaron 238 condenas por delito de violación de morada e 230 no ano 21. En 2019, 4.687 condenas por delito de usurpación de ben inmoble ou 4.302 no ano 2021. Evidente, un descenso que é continuo nos anos.
Analizamos este dato con perspectiva del tempo, decatamos que este delito sufriu un incremento notable durante o goberno do PP. Delito de violación de morada en 2013, 315 condenas, en 2017, 327 condenas. En canto ao delito de usurpación do inmueble, en 2013, 1.669, en 2017, 6.757 condenas ao ano. En Galicia, a incidencia deste delito é ainda moitísimo menor. No ano 2021, este tipo de delito supuxo únicamente o 0,27% de total de infracción penal, 56. Isto fai nos chegar a varias conclusións. A primeira é que non existe un problema social coa ocupación de vivenda habitada no noso país, xa sexa a primeira ou a segunda actividade. Os motivos objetivos que justifican este suposto incremento na ocupación de vivendas baleiras producidas durante os anos do goberno do PP, tanto a nivel nacional como económico, son a falta de políticas públicas en materia de vivenda e o recorte de medidas sociais que axuden as familias en risco de exclusión social a fazer fronte aos gastos derivados do uso ou adquisición dunha vivenda. Por la contra, a baixada destes datos, desde que o Partido Socialista chegou ao goberno, justifícase por incremento de axudas sociais, medidas como o ingreso mínimo vital, axudas ao alugueiro para facer fronte aos consumos, incluso se marcha tamén este ano unha importante batería de medidas para minimizar o impacto da crise do COVID-19, do dereito á vivenda. O que hai que engadir as medidas específicas do escudo social aprobado por este Executivo, axudas directas ao alugueiro, moratorias no pagamento de hipotecas e desafiuzamentos e axudas á vivenda para colectivos vulnerables ampliada ata o 30 de setembro deste mesmo ano. Mediante un real decreto lei e o máximo suspensión de procedimentos de desofrecimento e dos lanzamentos para fogares vulnerables en alternativa de vivenda. Además, o Goberno do Estado desenvolveu unha serie de medidas no ámbito de seguridade cidadá para evitar o fenómeno de ocupación ilegal de vivendas e a través do Ministerio do Interior elaborou unha instrucción con protocolos normalizados que permiten agilizar a intervención policial e garantir os dereitos da ciudadanía, entendendo que se trata de casos que xeran unha gran alarma social e que requiren unha resposta social policial á altura. Dende o ano 2020 existe na aplicación ADECOPS un botón SOS para ocupacións que facilita o desaloxo. Ademais, a creación de 10.000 prazas netas na Forza de Corpo de Seguridade do Estado, despois dos 13.000 que se perderon no entorno dos anos 2011-2018. O sistema legal vixente permite nestes momentos, e sen necesidade de reformas legais, dar resposta aos problemas dos ocupas. Para isto, os xuíces de garda, en un prazo de 24 horas, poden adoptar as medidas necesarias para repoñer a situación ao estado legal tras a acreditación da propiedade con escritura ou certificación registral e oído de ausencia ocupante ordenar a policía o desaloxo da vivenda. Con respecto á proposta de reforma da Lei de Propiedade Horizontal, xa existe un procedimento de resolución de desaloxo. Se ven a xurisdicción civil, dilátase bastante no tempo. Sobre a proposta de reforma da Lei de Base del Réxime Local, cabe dicir que os concellos, antes de empadronar, deben facer algunas indagacións, e non a posteriori. Además, o empadronamento non legitima a ocupación legal dunha vivenda, xa que para isto é necesario un título xurídico. Por todo anterior, afirmando contundentemente que a propiedade privada está protegida por diferentes vías, además de que non creemos que este sexa o foro adecuado para debater cambios nas leis estatais, non podemos estar de acordo ni coa exposición de motivos ni con os acordos propostos, polo que o noso voto será. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Entón, queda claro que vos de acordo ca ocupación das viviendas que non son propiedade. Non, entonces, non sei, entendo o que estades dicindo. Vale. A miña moción era para instar ao Goberno de Madrid a que tome algunha medida, que quedan aclaradas aí, para que a propiedade privada se chame e sea real propiedade privada. A mí non me gustaría que entrasen a miña casa ou chegar agora a miña casa e que houvese unha familia incluso con nenos pequenos e fastidiada. Oye, pues me daría unha pena, porque igual tengo que echarles unha mano, vale, yo personalmente. Pero ¿por qué el Estado no atiende a esas familias? ¿Por qué tengo que ser yo? Eso es lo que estoy diciendo en esta moción. O sea, claro que hay familias vulnerables, claro que sí, y hay que ayudarlas. Nadie está diciendo que no. Pero claro, el Estado me lo traslada a mí. Ocupa mi casa, ocupa la casa de este, ocupa la del otro.
No, yo no hago viviendas sociales. Joder, el Estado hace viviendas sociales, ayuda a la gente que está necesitada, crea comedores, crea no sé qué. No, es muy fácil pasarlo al propietario mínimo pequeño como yo. Eso es lo que estoy diciendo yo en esta moción, nada más. No sé si entendéis otras cosas que no vienen a cuento. Yo lo que entiendo es que la propiedad privada en este país es privada. Y el miedo, que decís que es para meternos miedo, decía la consellera, el miedo nos lo mete el gobierno haciendo este tipo de leyes. O sea, no me fastidies, esto hay que dejarnos libres. ¿Por qué no? Yo la libertad es lo primero que valoro, la primera cosa que valoro, la libertad. ¿Vale? Entonces, lo que no entiendo es que si yo tengo algo mío, propio, que vengan y me lo quiten o me lo usurpen, o me lo ocupen, me da igual el nombre, cómo lo nombres. Un niño pequeño tiene un juguete y si viene el otro se lo quita, se enfada. Es que es ley natural. El ser humano, la propiedad privada es natural. ¿No lo entendéis? Y con estas medidas, yo qué sé. O sea, yo no puedo decir otra cosa que lo que estoy viendo ahora mismo, y por eso esto no va contra el Concello, no va contra nadie, va contra el Gobierno central, por eso esta moción va al Gobierno central, para decir, ¿por qué me metes miedo a mí de que me puedan ocupar la casa? Yo no quiero meterle miedo a ninguno de vosotros, que nos conocemos y tomamos copas juntos, ¿vale? O sea, no hablo de eso. Estoy hablando por qué tengo miedo de que ocupen mi casa, porque la gente tiene miedo. El miedo viene de eso. O sea, yo no lo entiendo. Y claro, si sumamos más cosas, claro, no puedo ir al Concello de Coirós, porque es de él. Coño, me estás dando la razón, es que es de él. No podemos entrar ahí, ya nadie te la quita. Claro que no. Hombre, solo jodería que fuéramos nosotros allí al ayuntamiento, al Ayuntamiento de Coirós a hacer algo, una obra en su terreno. Es de ellos. Es que si es del terreno es de ellos la obra. O sea, nos quedaríamos sin ella. Perdón por el chiste. Pero es así, o sea, la propiedad privada hay que defenderla y es lo que nos hace vivir en connivencia. Y la legislación, la ocupación existe porque la legislación le permite que exista. Si no, la legislación no permitiese que existía la ocupación, no había ocupación, no la hubo nunca. Ahora se permite y la hay. Pues ya está, se premia al mediocre, se carga al excelente. Los policías son los malos, los terroristas son los buenos, no sé qué. Estamos en un mundo, perdonadme, es el mío, a lo mejor, y yo me equivoco. No, esto viene aparte de esto. A lo mejor me equivoco, pero es mi forma de pensar. Es lo que estoy viendo. Y tengo hijos y tengo hijas. Y no me gustaría que vivieran en un mundo con ese tipo de miedo o ese tipo de valores que yo no le he enseñado. A mí no me han enseñado eso. Yo le enseño a mis hijas lo mismo que yo creo en mis valores y de repente el ser heterosexual católico es una pena, a lo general. Ya, perdón, no viene a cuento, pero es así. O sea, pues yo soy heterosexual católico. Vale, no soy ni de ningún otro tipo de cosas. Es lo que soy yo. ¿Y por qué me vais a hacer que no sea yo como soy? O sea, parece que el mundo ha cambiado. Perdonadme, pero es así. No tengo nada más que decir, ya me estoy calentando. Perdón, nada más, muchas gracias. Yo estaré equivocado a lo mejor. Vocera nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, só para aclaralo. O BNG non defende a ocupación ilegal de vivendas. O BNG non defende as mafias que ocupan vivendas ilegalmente. O resto das cuestións que se acaban de debater non vou nin entrar a valoralas. Remítome a miña primeira intervención. Grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista, algo que engadir? Sí. O noso sistema legal vixente neste momento permite, sen necesidade de reformas legais, dar resposta ao problema dos ocupas. Unha frase que antes, do informe que vostedes citan na súa exposición de motivos, tamén se di que a maioría de autoritarios recuperan a súa vivenda nun prazo entre 3 e 12 meses. O 60% desas vivendas ocupadas son de procedencia bancaria e das arriba. No que va de ano, en Galicia, según os datos do Ministerio do Interior, o número de denuncias por ocupacións descendeu un 6% con respecto ao mesmo prazo do ano anterior. En Betanzos, reunido onte co xefe da Policía Local e tamén co comandante de posto da Guardia Civil,
comunicaronme que desde principios de ano hai un caso dunha vivenda ocupada, que foi, hai datos moi recentes, ante escasamente 15 días. Un caso en lo que vai de ano. Os datos que ten tanto a Guardia Civil como a nosa Policía Local coinciden os dous. Es exactamente o mesmo caso. Unha vivenda baleira, insisto, vivenda baleira. Aquí ninguén va a comprar un pan e ocupar a casa. Non é así. E se fose así, en 12 horas están fora. O sistema legal vigente neste momento. Non Ben, señor secretario, que se someta a este punto. Votos en contra. Votos, abstencións. Votos a favor. Ben, pois esta moción queda rexeitada cos votos a favor do Partido Popular, en contra do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista e a abstención dunha concelleira socialista. Punto seguinte. O punto seguinte, o punto 10, a moción do PP sobre a adopción de medidas ante a praga de termitas no casco histórico. Voceira popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. As rúas, barrios e parroquias son un claro termómetro de cal é o estado da vila, de cales son as súas necesidades e debilidades e cales serían as nosas oportunidades se Betanzos estivera limpo e cuidado. Non hai unha soa rúa, barrio ou parroquia na que non haxa queixas de veciños e colectivos sobre a visible e habitual suciedade que desgraciadamente xa caracteriza a nosa cidade. Ao longo desta legislatura, se tiveramos que poñerlle unha medalla ao goberno municipal, sería a do abandono, falta de limpieza e mantemento. Abandono, falta de limpieza e mantemento que provocan unha lamentable imaxe da cidade, ademais dun estado de salubridade pouco recomendable. Respecto da salubridade, xa expuxemos en diversas ocasións a preocupación veciñal polos roedores que pasean por Betanzos e agora nos atopamos cun novo e serio problema que pon en risco a seguridade de veciños e turistas, así como atenta contra a salubridade no casco histórico. A presencia de termitas, co que isto supón para os inmobles en estado de abandono e tamén para que as vivendas rehabilitadas ou reformadas sexan de natureza privada ou pública. Problema este último sobre o que teñen coñecemento dende hai máis de 2 anos sen que tomaran ningunha medida ou acción correctora nin informaran os propietarias de vivendas e ou locais comerciais. É evidente que estamos ante un asunto grave que debe ser atallado o máis axiña posible e por todo isto o Grupo Municipal do Partido Popular eleva ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, un encargo inmediato a unha empresa especializada de inspección de patoloxías de orixe biótico nas estruturas de madeira públicas citas no casco histórico. Segundo, levar a cabo as correspondentes medidas de tratamento, protección e prevención da citada praga que asola a cidade vella. E terceiro e último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira no que delegue leve a bo fin os citados acordos. Nada máis nesta primeira intervención. Grazas. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, imos partir da base de que nos preocupa o fondo da moción que nos traen hoxe a debate. Se temos en conta que as vivendas do casco histórico posúen unha gran parte dos seus elementos estruturais de madeira, tanto sexan os pisos como as vigas, e sobre todo a cuestión das galerías de madeira. Se efectivamente temos unha praga de térmites, estas danan a madeira e esas galerías podían chegar a ser un perigo para os peóns e para a propia veciñanza. Non obstante, xa vinculando co que vai ser o tema do día, o que vostedes están propoñendo é que se actúe sobre espazos privados, é dicir, que se leven a cabo uns labores de eliminación de pragas en espazos privados, nas vivendas privadas. Porque este problema non se orixina na vía pública, é dicir, a través das rúas do casco histórico non se están a propagar as térmites, senón a través das madeiras, das vivendas do casco histórico, propiedade privada. En calquera caso, deixando ese feito puntual, coincidimos en que o problema non se chama térmites, non se chama ratas ou non se chama lixo. O problema ten outro nome máis grande que é o de abandono. E aí podemos estar de acordo. O casco histórico, en boa parte, está abandonado.
E, por tanto, a solución vai pasar necesariamente por instar os propietarios desas vivendas abandonadas do casco histórico a que se fagan cargo do mal estado desas vivendas, a que actúen nese mal estado e a que realicen os labores necesarios para solucionar tanto as pragas que poida haber como aquelas cuestións estruturais que lle afectan a esas vivendas. Neste punto, sabemos que existe unha liña de subvencións para a rehabilitación de vivendas do casco histórico en que todos os anos queda unha parte do orzamento sen investir. Poderíamos, suxerimos, incluir axudas para este tipo de tratamentos dentro desas subvencións e dalas a coñecer á veciñanza que ten vivendas no casco histórico para que así poidesen solicitalas e levar a cabo os labores que vostedes mencionan na súa mención. É unha suxerencia que lles deixo a uns e a outros para a súa consideración. Nada máis nesta primeira intervención e moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Coincidimos plenamente con vostedes en que a limpeza e a conservación das nosas infraestructuras é unha necesidade prioritaria para os nosos veciños e veciñas. E, por tanto, este equipo de goberno está ocupado e preocupado en que estas tarefas se leven a cabo da mellor maneira posible. Agora sí, e xa como mencionou o portavoz socialista e delegado de servizos deste Concello en pasados plenos, non podemos coincidir en absoluto na visión apocalíptica e catastrofista que plasman na súa exposición de motivos e que se empeñan en difundir públicamente co único obxectivo de alarmar aos veciños e veciñas, espantar ao turismo e, por tanto, perxudicar pública e económicamente a nosa cidade. Deficiencias, sí, hainas. Evidentemente que o servizo é mellorable. É por iso que este equipo de goberno non cesa no seu traballo e dá os pasos que considera oportunos para mellorar o ornato e a limpeza día a día, sendo este un dos obxectivos tanto do equipo de goberno como dos encargados de servizos e do persoal municipal. Servizo que, insisto, que é mellorable, pero que lle podo asegurar que mellorou nos últimos meses, algo que é visible para os veciños e veciñas de Betanzos. O que non lles podemos permitir é vincular a limpeza coas térmites, e non é porque o diga este portavoz, senón porque científicamente está demostrado que é un insecto limpo que se procrea en zonas húmidas onde hai madeira e non pola presencia de outras bacterias que se xeren pola falta de higiene. Como ben, me imagino que saberán, as térmites son a especie máis bella dos chamados insectos sociais da familia Isóptera. Viven en colonias e teñen unha gran capacidade de reproducción. Neste sentido, e como ben sabemos, na contorna na que nos atopamos no día de hoxe, en pleno corazón do centro histórico, a inmensa maioría de edificios son de entre o século XVI e século XIX. Edificios que na súa maioría están compostas por estruturas de madeira e en moitos casos carente do mantemento adecuado. En tanto, os seus hábitats máis comuns e idóneos para o seu asentamento son lugares carentes de ventilación, con humidade e carentes, como dicía, de mantemento, cumprindo, por tanto, os requisitos máis comuns para que as termitas existan en Betanzos. En Galicia, en concreto en Betanzos, dentro das máis de 2000 especies de térmite existente, a máis común na zona é a térmite con ala, térmite que actúa no coñecido como voo nupcial entre as épocas de primavera e outono, e que entra en moitas vivendas, significando a súa presenza un máis que posible problema para as vivendas. Problemas que nun principio son invisibles para os propietarios debido a que estamos ante un insecto fotosensible e que, por tanto, actúa de maneira silenciosa. Neste sentido, este Concello, e dentro das súas facultades, vixía de maneira constante todos os edificios municipais. De feito, hai 8 anos tivose que actuar na gardería municipal e apenas hai uns meses no local social de Betanzos o Vello. Actuacións sumadas aos controis periódicos dunha empresa especializada nesta e noutras pragas que vixía de maneira constante tanto o noso centro histórico así como as vías urbanas e do rural para comprobar a presenza ou non de diferentes pragas. Por tanto, ese control existe e, a pesar dese control, as térmites siguen existindo, o cal nos convida a facer un chamamento a que desde as propiedades privadas se faga un control exhaustivo das súas vivendas para que así entre todos podamos poñer freo a estes termiteros que en moitos casos algún pode chegar aos 50 anos de idade. Nada máis polo momento, moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra.
Moitas grazas, señora alcaldesa. Pareceme moi ben a súa proposta de incluir esas axudas a propietarios, porque non son poucos os veciños e veciñas que viven no casco histórico ou que teñen propiedades no casco histórico, se traten de vivendas, baleiras, porque aquí dá igual que estén baleiras que non, que decir, se ocupan, dá igual que a vivenda estés baleira ou non, ten un propietario. Pero, bueno, indo ao que imos que isto non se trata de alarmar a ninguén, trátase de informar. É dicir, en ningún momento o noso interese de alarmar a veciños ou de botar os turistas, todo o contrario. Nos invitamos sempre a xente a vir á nosa cidade, como non imos a estar orgullosos da nosa cidade, da nosa hostelería, da nosa historia e do noso patrimonio, en ningún momento. Unha cousa é alarmar e outra cousa é non contar o que está a ocorrer. E unha cousa é que, si está máis que probado que hai unha praga que pode complicarlle a vida a moitos propietarios e propietarias do casco histórico de Betanzos, cando se trata dunha praga comprenderán que é unha competencia municipal, que non é, decir, individualmente cada veciño, lóxicamente, ten que facer o seu mantemento na súa casa, nas súas vigas, nas súas galerías, etc., etc. Pero si hai unha praga que pode ir ás vivendas dos propietarios ou propietarias, evidentemente, trátase dunha competencia municipal. Que din que non hai, e que está todo revisado, e que está todo fantástico e todo maravilloso. Bueno, pois xa traeremos os documentos que xustifican todo eso e o que lle está a ocorrer a moitos veciños e veciñas, que lle está comendo as vigas nun ano de centímetros de viga, e resulta que non hai termitas ou térmites, se ese é o término máis apropiado para isto. Non sei, nós non tratamos de alarmar a ninguén, ni me ría, por favor non se ría, porque estamos falando dun asunto moi serio. Claro, non, claro, eu penso que hai que respetar a todo o mundo, igual que creo que nos respetamos, e hai cousas que son intolerables, e non se trata de alarmar a ninguén. Se non queren recoñecer que hai un problema, non nos recoñezan. Cando este en riba da mesa de todos os veciños e veciñas de aquí, que xa é heroico vivir aquí, e o digo en primeira persoa, xa que vostedes hoxe falaron tamén en primeira persona, eu vivo aquí dende hai 13 anos e é heroico por todo o que sucede aquí, neste casco, pois, bueno, bromas, risas, etc., deixémolas na casa, e alarmas, todo o contrario. Que non están de acordo e non queren recoñecer o que hai, non hai ningún problema. Agora, isto non é ningunha alarma, é un asunto moi serio. Queren votar en contra? Lóxicamente, cada un pode tomar a decisión que queira. Nós traemos aquí isto porque somos coñecedores do que ocurre e pensamos que é importante sumar e ir da man, como ben dixo vostede fai un momento. No caso do comedor escolar, estamos a falar de cousas ben diferentes, de persoas, de nenos e de nenas e de familias, pero neste caso tamén hai familias que invertiron o seu diñeiro nas súas propiedades e que, bueno, pois a ver como acaba o asunto. E non teño nada máis que decir, que boa noite e moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora, moi brevemente. Reiterando que é un tema que nos parece preocupante precisamente polo que dicía vostede, porque hai elementos infraestructurais que se poden poñer en perigo. Como dubidamos de que efectivamente sexa o Concello quen teña que actuar nesas vivendas, o noso voto vai ser a abstención. Remítome á primeira intervención e non vou engadir nada máis. Grazas. Voceiro socialista. Grazas, señora alcaldesa. Ben, voume dirixir únicamente a portavoz do Partido Popular. Primeiro, eu cando me río podo sorrir, pero non me estou rindo da súa intervención. Aquí continuamente escoítanse moitas declaracións e risas e interrupcións de concelleiros do seu grupo e vostede non lles di nada, verdad? Bueno, no, sigo. limítese a Limítome, céntrome no asunto. Sí.
se vostede realmente me escoitara o que falei, en ningún momento dixen que estivera todo fantástico, nin maravilloso, nin que non houbera térmites. Vale? Eu dixen a explicación que hai actualmente a actuación que realiza este Concello continuamente neste sentido. Que hai térmites? Sí, somos coñecedores. E o Concello actúa na vía pública, non pode actuar en unha propiedade privada. Vostede falou de que coñece a propietarios que lles come a térmite a viga ata 15 centímetros. Bueno, pois actuará ese propietario na súa vivenda, entendo eu. Nos, cando alguén nos notifica algún problema con cualquier tipo de praga, con roedores, con térmites ou calquera outro insecto que poida haber ou bicho, se me perdoa a expresión, este Concello chama a unha empresa especializada e fai un control na zona pública, que é o que lle corresponde facer a este Concello. Sei de veciños que teñen térmite. Neste Concello houbo térmite, o admitín, e a Xunta de Galicia tamén tuvo térmite nas casas que rehabilitou recentemente. Vostede fala dun informe de hai 2 anos, do cal este concelleiro é coñecedor e do cal este Concello actuou naquel momento. E así se trasladou tamén a diferentes técnicos do IGUS. Se nos deu un recado das vivendas de Rúa da Cerca número 9 e 13, se mal non recordo, dun solar do número 11. Pois o Concello, esa mesma noite, actuou a través de Protección Civil, intentou buscar o termitero que unha empresa especializada o día seguinte foi e non localizou. E punto. Pero nin fantástico, nin maravilloso. Hai térmite no casco histórico e, como dixe na miña primeira intervención, fago un chamamento aos veciños de Betanzos a que nos notifiquen nas zonas onde pode haber térmite. Este Concello actuará en consecuencia, nada máis. Ben, algo máis, sí. Vostede di que non é alarmista. Eu voulle a ler o título da moción que presenta. Adopción de medidas inmediatas ante a praga de termitas que invade o casco histórico. Non sei en que se basa para falar dunha praga. Basase en que moitos veciños do casco histórico teñen térmites na súa propiedade. Pregunto, basase neso. Nos acordos pon levar a cabo as correspondentes medidas de tratamento, protección e prevención da citada praga que asola a cidade vella. Mire, voceira do Partido Popular. Como moi ben lle contestou tanto o voceiro socialista como a voceira nacionalista, o Concello de Betanzos, en canto ás térmites ou a outros posibles presenzas de outros animais, actúa ali onde pode actuar, que é nas propiedades municipais, como xa se lle dixo, creo que na intervención que se actuou na Escola Infantil Municipal hai anos, ou no Centro Social de Betanzos o Vello, e nas rúas. Como tamén se lle dixo, cando temos coñecemento, chamamos a unha empresa especializada para que interveña no entorno desa propiedade. Nós non podemos intervir dentro das propiedades privadas. As térmites existen agora, existiron sempre. Existen no casco histórico e tamén existen fora do casco histórico. Fora, na zona urbana existe, e na zona rural. Eu vivín moitos anos na zona rural e había térmitas. E non ten por que estar abandonada a propiedade nin deshabitada. En vivendas habitadas chega a térmite porque chega a madeira en situacións de humidade. E non é por abandono, nin por falta de hixiene, nin por nada que se lle pareza. De feito, entendo que moitos desos veciños e veciñas que falaron con vostede, entendo que son persoas que viven no casco histórico ou propietarios que teñen as súas vivendas no casco histórico. Vivendas sin habitar, non sei a que se refire, pero a térmite aparece en vivendas habitadas e en vivendas deshabitadas. De feito, nas vivendas que acababa de rehabilitar o IGUS, apareceu térmite en vivendas novas, que non estaban abandonadas, que non estaban, en vivendas novas. Por tanto, pero que eso é un insecto que
houbo sempre, que hai e que haberá, que cada un temos que tomar as medidas que temos que tomar onde as temos que tomar, e que non sei si está alarmando coas palabras que utiliza cando fala de praga. Praga é unha palabra moi seria. Non sei de cantos centos de veciños está a falar do casco histórico para utilizar a palabra praga que asola o casco histórico. Se eso non é alarmar, non sei a que lle chamamos alarmar. Non sei a que lle chamamos alarmar. O Concello actúa e actuará ali onde pode actuar e debe actuar. Paréceme moi boa a suxerencia que fixo a voceira nacionalista de establecer unha liña de axudas para os propietarios, pero nas propiedades privadas terán que actuar os seus propietarios. É unha incoherencia co da ocupación e con tantas outras cousas. Nas propiedades privadas ou doutras administracións terán que actuar os propietarios desas vivendas e o Concello ali onde pode e debe facelo, que é o que se fai dende hai moito tempo, anos, de sempre, en calquera goberno deste Concello, non é novo, neste tema e en todos os demais. Por tanto, si, alarma coas palabras que utiliza. En que se basa para falar dunha praga? Aparte, acaba de dicir que se negamos a existencia, ninguén pode negar que existan térmites en vivendas do casco histórico. É máis, dígolle que existen térmites en vivendas da zona urbana e en vivendas da zona rural, neste Concello e en todos nos de Galicia. Pois porque é un insecto que existe, evidentemente. Non sabía, pois xa o sabe. Eu tampouco sabía que existe unha praga. Estou falando de espacios públicos. Non leen a moción e non queren entender o que eu dixe. Estruturas de madeira públicas, non falei de vivendas privadas. Mire, xa sei, deixeina que me interrompira. Nas estruturas públicas que ten o Concello no casco histórico e fora do casco histórico, ali onde aparece térmite, actuouse. Sempre, evidentemente. Á vista está, me parece. Nos edificios públicos. E nas rúas tamén, porque cando se ten coñecemento, trátase na rúa, por se aparece, por exemplo, como lle acaba de decir, un nido de térmites ou doutro insecto que poida causar máis. Nas rúas e nas propiedades municipais. Hasta aí, claro. Evidentemente, faltaría máis. Pero non diga que non alarma cando fala de praga que asola a cidade bella. Cuidado. Se iso non é alarmar. Ben. Señor secretario, que se proceda á votación deste punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois queda aprobado co voto favorable do Partido Popular e do Partido Socialista e a abstención do Bloque Nacionalista Galego e unha concelleira socialista. Punto seguinte. É o punto de rogos e preguntas. Voceiro do Grupo de Goberno, dé a lectura as respostas ás preguntas do pleno anterior, por favor. Moitas gracias, señora alcaldesa. Gracias a todos. Respostas ás preguntas do BNG sobre os vertedoiros. Os tres expedientes que fixan na pregunta correspondente con tres vertidos de refugallos e ou electrodomésticos en parcelas privadas nas que non se pode identificar as causantes. Os tres expedientes iniciáronse logo de recibir comunicación de agentes medioambientales. Respecto ao bombeo da Ribeira, o sistema entra en funcionamento de forma automática en función do nivel das aguas e salvo algunha avería puntual funciona de forma axeitada. Sobre o servicio de mañanceiros e comedor escolar, esta pregunta foi contestada por a alcaldía na anterior sesión. Respecto ao certame de balconadas, ainda que é certo que o certame de balconadas de Betanzos ven realizándose de forma lineal os anos pares desde a súa creación, e así celebrouse no 2018 debido ao 800 aniversario do traslado de Betanzos á súa localización actual, levouse a cabo unha edición especial no ano 2019.
Debido á pandemia, convocouse o certame de balconadas no ano 2020 coa participación de veciños que quixeron sumarse a elas desde as súas casas. Unha vez recuperada no ano 2022 a Axenda Cultural do Concello, decidiuse dende a área de cultura ponerse ao día os compromisos adquiridos no certame que é a publicación das obras participantes, cuxa edición está prácticamente lista, explicándose as obras correspondentes aos anos pendentes, e deixar a convocatoria dun novo certame para o ano que ven, onde se renovará de forma ordinaria. Sobre a licencia de Manuel María, o Concello, ante a solicitude de licencia de primeira ocupación do edificio, constatou que a licencia de obra originaria fora declarada como caducada. Para conseguir maior seguridade jurídica tanto para o Concello como para os propietarios, e antes de iniciar un expediente de reposición de legalidade, ante as dúbidas surgidas, decidiuse iniciar un expediente de revisión do procedimento de legalidade da caducidade, o que implica este ditame do Consello Consultivo. O Concello aínda non declarou a caducidade, senón que decidiu sometelo a informe de Consello Consultivo, que deberá responder sobre esta cuestión. O Concello achegará dentro do Departamento de Urbanismo a documentación que requiere. Resposta ás preguntas do Partido Popular. Respecto ás canastas das pistas deportivas do Carregal, no Departamento de Deportes fai un mantenimento constante das instalacións deportivas. A maiores destes mantementos ordinarios, estas instalacións están a sufrir actos vandálicos continuados, polo que se deron instruccións para que se leve a cabo unha maior frecuencia de vigilancia para tratar de disuadir este tipo de actuacións incidentes. Sobre o Farragón, a renovación da pavimentación de dito camiño está en proceso de licitación. A roza de dito camiño realízase de forma ordinaria xunto co resto de camiños do Concello, e os vertidos que citan son realizados cívicamente e de forma irregular, polo que dende o Concello realizanse as tarefas necesarias para a eliminación destas. Respecto á Rúa da Cañota e Ponte de Ouro, deronse as instruccións oportunas á Policía Local para incrementar a vigilancia na zona, ademais trasladándose a Garda Civil ás queixas veciñais existentes no Concello. Sobre a utilidade da rotonda da Avenida Fraga Guilán, a utilidade desta rotonda é mellorar a seguridade viaria na zona. As obras están remadas. E respecto ás actuacións para controlar os rodeos, tal e como se lles informou en varias ocasións no Concello, realizanse de forma mensual os tratamentos ordinarios relativos ao control de roedores e cando se detecta unha maior presión ou avisos, veciñais realízanse tarefas de reforzo de forma inmediata. Nada máis. Moitas gracias. Voceira nacionalista, ten a palabra. Preguntas ao pleno de 17 de setembro de 2022. En primeiro lugar, as persoas usuarias dos servizos de transporte colectivo seguen a facernos chegar as súas queixas. Neste caso, ademais de reiterar a escaseza de horarios e de frecuencias nas liñas e os múltiples problemas que sofren desde a entrada en funcionamento do plan de transporte da Xunta, resaltan a problemática que ten a ver coas paradas para as subidas e as baixadas dos buses. As usuarias protestan pola escasa información ao respecto e indican que resulta imposible saber onde se collen e se deixan os autobuses se non se residen vetados e non se coñece esta información. Ademais, os cambios puntuais son informados mediante as redes sociais ou o WhatsApp municipal, que non chega á grande maioría das persoas que utilizan este servizo. Podería o Goberno local sinalizar de maneira clara e precisa os puntos de chegada e saída ás diferentes liñas de autobús que atravesan a nosa cidade? Podería igualmente avisar en forma dos posíveis cambios que se produzan nos puntos de chegada e saída dos autobuses? E na mesma liña, as familias usuarias da parada escolar de Bellavista alertaron da perigosidade da parada do autobús escolar do barrio. O autobús escolar para o pé dunha casa en risco de derrube, nunha beira-rúa estreita e a carón dunha das estradas con maior tránsito do Concello. Pode o Concello habilitar unha parada digna para esta e outras liñas de autobús escolar? Segunda pregunta. En sesións plenarias anteriores, o BNG solicitou que se ofertasen servizos de transporte colectivo por estrada aos campus universitarios e aos polígonos industriais que rodean o noso Concello. Uns servizos que paliarían a crecente demanda de transporte público a estes puntos, que axudarían a mobilidade por motivos laborais e estudantís e que mellorarían a economía familiar de termos en conta o alto prezo dos combustíveis. A resposta do Goberno local foi que se intentaría chegar a un acordo coas compañías de transporte. Pode o Goberno local retomar as negociacións coas compañías de transporte colectivo para instaurar un servizo aos campus universitarios e aos polígonos industriais que dea solucións aos recorrentes problemas de mobilidade da nosa veciñanza? Terceira pregunta. Hai xusto un ano, 15 de setembro de 2021, tiña lugar un pleno extraordinario para o debate e aprobación inicial do Plan Xeral de Ordenación Municipal do noso Concello. Logo do pertinente período de alegacións en que se registraron máis de 600 alegacións individuais e colectivas, a cuestión do peixón desapareceu do debate municipal. En que estado se encontra a resolución das alegacións en contra do proxecto inicial do peixón do Concello de Betanzos? En que prazos cree o Goberno local que se dará resposta a estas alegacións? En que prazos prevén levar a pleno a aprobación definitiva do peixón? Cuarta pregunta.
As veciñas de Montellos, así como as persoas que conducen a diario pola AC542 entre Betanzos e o Mesón do Vento, teñenos alertado da perigosidade do cruzamento entre esta estrada e a vía que une Cortiñán con Vilacova, a DP 0105. O cruce, en que son frecuentes os accidentes con danos materiais nos vehículos e nas vivendas próximas, soporta un denso tráfico, especialmente de camións, autobuses e outros vehículos pesados que a duras penas virán no cruce. Iniciou o Goberno local os trámites para solicitar á Xunta de Galiza e á Deputación da Coruña que eliminen este punto perigoso na nosa rede viaria. Pensa tomar algunha medida neste sentido? En que prazos? En quinto lugar, a pesar de que o Servizo da Piscina Municipal conta cunha nova empresa concesionaria, os problemas neste servizo semellan non rematar. O pasado 12 de setembro, numerosos veciños e veciñas manifestaron o seu fondo malestar polas longas colas de até 7 horas de duración que tiveron que soportar para realizar as inscripcións na piscina e nas outras actividades que oferta o Complexo Deportivo do Carregal. A pesar da información facilitada nas redes sociais do Concello sobre a inscripción telemática, a única forma de formalizar a inscripción foi presencial, creando confusión e un grande malestar nas persoas usuarias. Pode o Goberno local tomar todas cantas medidas sexan necesarias para que non se repitan situacións deste tipo e se garanta unha atención digna a nosa de veciñanza? Así mesmo, poden exixir á empresa concesionaria que habilite os medios necesarios para que a veciñanza se poida inscribir neste servizo a través dos medios digitais sen prexuízo do faceren presencialmente. Solicitamos que se mellore a comunicación coa empresa concesionaria para facilitar unha información correcta ás usuarias no futuro. Grazas e boa noite a todos e a todas. Moitas grazas. Voceira popular, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Rouse preguntas de setembro de 2022. Primeiro punto. En maio do pasado ano trasladamos ao Executivo Municipal a necesidade de reparación no pabillón deportivo de Iliade. Recentemente comprobamos que o seu estado non só non mellorou, senón empeorou. Teñen previsto realizar as oportunas reparacións? Se a resposta é afirmativa, cando? Seguinte punto. Na derradeira semana, este grupo recibiu por parte de varios veciños da Rúa do Rollo queixas pola falta de limpeza así como pola escasez de papeleiras. Concretamente, hai unha altura do número 13. Cal é o motivo por que non atenden as múltiples peticións veciñais en materia de limpeza? Cando teñen pensado reforzar este servizo? Está prevista a instalación de máis papeleiras na citada rúa? Punto número 3. Non é a primeira vez que dende abril de 2019 trasladamos o malestar veciñal polas tuberías que adornan a muralla da Fonte de Unta. Transcurridos máis de 3 anos, dende as primeiras queixas, insistimos. Cando van facer as correspondentes actuacións? Punto número 4. Na relación de decretos que se achegan xunto á documentación do Pleno, datas dende o 26 de agosto ao 22 de setembro, atopamos que o pasado 13 de setembro proceden a aprobar as liñas fundamentais do presuposto. Hoxe é 26 de setembro, sendo conscientes non sei se é 26 ou 27. Casi. Sendo conscientes que a información e a transparencia deste goberno aos grupos que formamos a oposición brilla pola súa ausencia, formulamos a seguinte pregunta. Cando teñen pensado expoñer estas liñas? Como pretenden que fagamos aportacións ao mesmo sen coñecer a folla de ruda dos orzamentos? Quinta e última. A pista que vai dende a pista deportiva da Angustia ata a AC161 atópase nun estado de visible abandono. Precisa atención e unha rápida actuación. Cando teñen previsto o seu amaño? Nada máis e boa noite a todos e a todas. Pois moi boa noite a todas e a todos e sen máis temas que tratar levantamos a sesión.